Bueno, pois boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ribadavia correspondente hoxe 30 de decembro de 2024. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta anterior. Se non hai ningunha cuestión relativa á acta, non ven hoxe. Se non hai ningunha cuestión relativa á acta, dámola aprobada por unanimidade. Sí, grazas. Segundo punto, dación de contas das resolucións da alcaldía segundo expediente que se acha na sesión, ao que teñen acceso todos os grupos, grazas. Terceiro punto, dación de conta dos decretos de delegacións da alcaldía, que foron tamén remitidos aos diferentes grupos, coa nova composición e delegacións de competencias do goberno, grazas. Cuarto punto, dación de conta do decreto de modificación na composición da Xunta de Goberno Local, do que foi trasladado tamén aos diferentes grupos, grazas. E pasamos ao quinto punto, que é proposta de redistribución de competencias e cambio de denominación de comisións informativas. Señor secretario. Modificar as atribucións e correlativamente a denominación das seguintes comisións informativas. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, Promoción Económica, Persoal, Emprego, Urbanismo, Casco Histórico, Vitivinícola e Obras, cambia a súa denominación e asuntos a Comisión Especial de Contas e Informativa de Facenda, Promoción Económica, Persoal, Emprego, Urbanismo e Casco Histórico. A Comisión de Servizos Municipais, Medio Rural, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, cambia a súa denominación e asuntos a Comisión de Servizos Municipais, Medio Rural, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, Obras e Vitivinicultura. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Isto, obedece simplemente á reestructuración do goberno, que para que os concelleiros de cada rama estén na comisión correspondente, para iso reaxustamos o contido das comisións. Isto ten que someterse a votación, polo tanto, votos a favor. Perdón, sí, adiante. Subir en común. Vale, breve, Bueno, boa tarde a todos, sobre todo agardo que todos e todas tuverades boas festas e sobre todo que teñamos un 2025 bo, claro, tanto nós, os compañeros e compañeras do Pleno, como os veciños. Nesta cuestión, evidentemente o noso grupo non se vai a meter na organización nin na redistribución de competencias que estime o goberno. Evidentemente, o que sí, creo que vou facer unha breve reflexión, moi breve, e é que quizás vou recordar que é o que causa esta cuestión, e non é outra cousa que algo grave, algo que está ainda á espera de xuicio, e que, polo tanto, eu creo que mentras o proceso judicial non continúe, é unha reflexión que fago, deberíase ser máis cauteloso por parte do Concello en todos os aspectos. Por suposto, respetando a presunción de inocencia e sabendo, ademais, que o caso é complexo e nos disgusta, eu creo que a todos, non só ao goberno, sino aos veciños e aos grupos da oposición. Por iso eu creo que estamos, a miña valoración por parte da oposición, estamos sendo moi cautelosos e moi respetuosos. Estou seguro, e non é con ánimo de polemizar, estou seguro que se os partidos foran outros non pasaría isto. En todo caso, solo pedilo desde a mesura, pero tamén desde a responsabilidade institucional. Mentras exista en marcha un proceso judicial, creo que se debe ser máis cauteloso por parte do Concello. Se o aludido non o é, a institución si debe serlo. E xa sabedes ao que me refiro, insisto, sin ánimo de polemizar, pero tamén sendo un pouco serios nesta cousa. Porque, creo que a institución o merece. En todo caso, si tamén se bota en falta que a prensa analice máis un cambio de concelleiro no Pleno, pero iso xa non compete a este Pleno a analizalo. O que se chama a atención cando moitas veces se falan de cousas bastante máis intrascendentes e a repercusión en prensa está sendo inexistente, pero en todo caso, era un rogo que quería pedir. Neste aspecto creo que o fago desde a responsabilidade e a mesura, nada máis. E moitas grazas. E, por suposto, os mellores desexos ás novas áreas e que
que será polo ben de todos. Gracias. Moitas grazas. Algunha outra intervención ao respecto? Non? Grazas. Sí. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Primeiro, con varias cuestións. Unha, agradecer o cambio do pleno por parte dos compañeiros e compañeiras, porque evidentemente fomos o Grupo Socialista que nos solicitamos, e nese sentido agradecer. As cousas que nos temos que decir cando son boas, as decimos sin problema ningún. Despois, nos vamos a abster, por iso era a intervención, porque entendemos que o grupo de goberno é quen de dirixir a súa acción de goberno como queira, e, polo tanto, eso tampouco é un problema para nós, e nese sentido nos vamos a abster, porque tampouco somos quen de analizar se é unha cuestión ben feita ou non, ou será co tempo, ojalá que o sea. Sobre todo por a concelleira que neste caso ocupa un novo posto, e por a outra concelleira que vai a recoller o testigo do anterior concelleiro. En ese sentido, pois, nós non temos outra cousa que decir. E agora, así un pouco a modo de chascarrillo, aínda que non é unha broma, eu comparto o mesmo que di Brais, pero con mesura, quero decir, pero temos que decir aquí, porque a veces non se dicen as cousas e non por dicilas somos mellores. Eu creo, eu o dixen outro día en comisións e eu dixen ao grupo de goberno, a mí non me parece normal que haxa certas actitudes, non me parece normal, é máis o goberno o compartiu, pero ademais, se a persona non se dá por aludida, non é capaz de entender a responsabilidade política, porque eu non entro na outra cuestión, eu na personal non entro, pero sí que cando algo nos toca, a algún nos ten tocado outras cousas de moito menor tamaño, ter que asumir, ter que dar explicaciones na prensa da nosa vida. E iso me parece un pouco fora de lugar cando non se fai por parte do Concello, quero decir. Home, actividades que están programadas por o Concello con concelleiros que tuveron uns problemas como teñen, non poden facer alarde de certas cousas. Eu creo que para min é fundamental. O decía Brais, eu non lle boto tanto a culpa á prensa. Eu neste caso, alcalde, eso sí que é de valorar. Eu diría, a responsabilidade que ten a oposición é terrible. E me vou explicar, porque non seríamos capaces de colar isto na prensa. E sabe o grupo de goberno perfectamente. Nós nos dedicamos ahora a decirlle á prensa que isto é o que acontece e o único que facemos é enturbiar o que está acontecendo en Ribadavia. Pero nós, aínda que pensedes o contrario, ou algún o diga por aí, nós non somos así, como grupos de oposición, polo menos o Grupo Socialista. Porque estou seguro, e fixadevos o que vos digo, e non digo por parte vos, como concelleiros, pero estou seguro que o vosso entorno, neste momento que se está vivindo bo, maravilloso, para min, estupendo, eu ver isto cheo me parece fantástico, pero non é un mérito deste goberno, en todo caso, é un mérito de todos os que estamos aquí, de todos os que pasaron anteriormente, porque, oye, as cousas que se puxeron nos vídeos e tal, algúns temos tamén responsabilidades de habelar feito. Nadie pode decir aquí que se fixeron as cousas e ora ven alguén a ver a iluminación e todo eso. Oye, algúns temos algunha cousa que tamén fixemos. Pero ao marxen deso, digo, nós non queremos facer ningunha noticia desagradable de cousas que son agradables e que son boas para o povo. Pero hai certas cousas que son correxibles. E facedes alarde delo, joder. Quero dicir, non hai outra fórmula de facer, non sei, de traer aquí ao Papá Noel, non hai outras fórmulas non sei, de facer, porque lle trasladamos un mensaxe á sociedade un pouco complicado. Porque imaginadevos, estadeslle dicindo á xente, e é un pensamento meu, estamoslle dicindo á xente que hai concelleiros ou concelleiras ou como se fora eu mesmo, que non podemos ocupar este escaño polo que sea, ou este asento, e despois
trasladamos outra cousa. E se o fan de forma individual, bueno, como dixo o Brais, eu, se non o entendo aludido, como se fora no meu grupo. Non podo obligar a nadie, nin a mí mesmo, a entender que a mellor hai cousas que non se poden facer como concelleiros, pero eu creo que se non o facemos nós, que somos os que estamos dentro, dentro do goberno temos a capacidade de decirlle a esas persoas que a mellor non é o momento, e sobre todo que non participen nesas actividades. Eu creo que como reflexión o deberíamos de facer como corporación, e se non o facemos, pois, dende logo para min, non é bo, porque a min, de verdade vos lo digo, a min, como me consta que hai concelleiros e concelleiras aquí, a xente tamén o dice. A gracia, a coña, o non sei que, nalgúns casos estará moi ben, pero hai moita xente que tamén dice que eso non está ben. Non se pode ir a colegios con certas actitudes, Esa é a miña opinión. Non sei se alguén a comparte, pero eu, dende logo, o penso así. Non porque trasladamos cousas que eu non entendo. Eso é o que queríamos dicir. Por lo tanto, se nós estamos sendo o suficientemente responsables, eu lle pido ao goberno que tamén o sea. E creo que non fixemos máis alarde desta cuestión. E nada máis. E cando decía o tema do chascarrillo, xa digo tamén, agora para quitarlle ferro, que como sigamos así, por desgracia tamén, como se foi Xurxo, para min é unha desgracia. Desgracia, enténdase, desgracia política, non? Porque era un concelleiro que para min tiña moito que aportar seguramente a este concello ao longo dos anos. Pois, ao millor, tamén como políticos temos que facer unha reflexión, que non é tan fácil estar aquí. Entonces, bueno, teñamos un poquinho de sensatez, porque xa dixen antes que nós xa dixemos en comisións, hai cousas que se as vedes polas redes causan un pouco de vergonza allea, sinceramente. Moi ben, moitas grazas. Ahora sí pasamos á votación. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra. Non hai abstencións. 5 abstencións. Queda, polo tanto, aprobada. Pasamos ao punto 6, que é moción do BNG sobre medidas para favorecer a seguridade na Nacional 120 o seu paso polo Concello de Ribadavia. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de decembro de 2024, adoptou o seguinte ditame. O Concello de Ribadavia dirixirase ao Goberno do Estado a través da subdelegación do Goberno, actual propietario de infraestructura, para solicitar as melloras recollidas nesta moción. O Concello solicitará a dita Administración as medidas legais pertinentes para a mellora da seguridade nesta estrada, especialmente nos puntos anteriormente citados. Ditas melloras solicitadas deberán ir na dirección de creación de novos pasos de peóns, instalación de sinais de tráfico vertical que alerten aos condutores da posible presenza de peóns, sinais luminosas que alerten de peóns na estrada ou atravesar os pasos adicados a tal fin, calquera outra medida que o Concello considere oportuna para favorecer a seguridade da poboación e axudar a controlar a velocidade en dito trame. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol BNG, resérvanse para o Pleno PP, PSOE e Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o BNG. Ben, pois moi boa tarde a todos os compañeiros e a xente que nos acompaña. Parece que Paco tamén atopou a porta pechada porque non apareceu ou non pode. Bueno, eu no anterior punto non é que non quixera facer ningún apunte ni nada, pero bueno, efectivamente, a distribución das novas funcións corresponde ao Goberno. Acabase de mencionar, pois, efectivamente, non está o meu compañeiro concelleiro que no pleno pasado estaba, por razóns que el quixo, pois, a min tamén me doe a súa renuncia, porque como compañeiro era unha gran axuda, por suposto, como dice Nacho, non é unha boa nova, nin políticamente, nin para o Concello, e sobre todo porque eu estuve 4 anos tamén sola no anterior mandato e agora, pero bueno, outro compañeiro ou compañeira virá e todo seguirá. En relación ao que acaban de sinalar os meus compañeiros, tamén comparto que hai cousas que non están ben e que se debería ter un pouco máis conta deso. Hai persoas que somos todos diferentes
eu seguramente non sería capaz de facelo e outras persoas son capaces de facelo, entonces, pero hai que ter moita conta con certas cousas, como cando se asisten a colexios e onde hai nenos e menores. E xa vou pasar a nosa moción que presentamos en comisións, que sobre medidas que a nos parecen que poden favorecer a seguridade na estrada Nacional 120 ao seu paso polo Concello. Temos aí uns puntos conflictivos que nos sinalamos e que detectamos, como xa se falaron, como é o cruce co barro de Maquiáns, que empregado por moitos veciños e polos camiñantes que fan a chamada Ruta dos Muiños, o cruce a altura Torre de Oliveira, que tamén é empregado por moitos veciños da zona e polos deportistas que acoden ao centro deportivo do entorno, cruce da Franqueirán na rúa Piñeiral, que tamén é utilizado por moitos veciños desa parroquia e visitantes, e no entorno da estación a altura do cruce da Quinza, que é empregado por moitos traballadores e visitantes que tamén acuden aos locales hosteleiros da zona. Aí tamén, claro, expoñemos nos motivos que a Nacional 120 que supuxo no seu día que trouxo tamén moitos factores positivos, que é a eliminación do tráfico pesado polo centro da vila e tamén se convertiu nunha media circunvalación que agora, sobre todo nestes casos como agora que hai que facer cortes de tráfico ou o tráfico é tan intenso por as rúas máis céntricas, é unha alternativa para unir diferentes parroquias do Concello, xente que poida ir hacia Francelos, hacia Cortegada, que a pode utilizar, e tamén é unha das vías principales para acceder a Franqueirán. Vemos como, efectivamente, esta nacional, o seu paso tamén deixou vivendas, negocios, e en que é unha das, agora mesmo, penso que é unha das infraestructuras que máis empregadas son a día de hoxe. Salvo a altura do tanatorio, que ali sí que se puxo un paso de peóns, creo, e esa sinal de prohibir ir a máis de 50, que moita xente está empezando a respetar bastante, porque xa creo que tivo algún susto con algunha multa, e é verdade que, claro, é unha travesía casi, como decimos, é casi unha travesía considerada, e as velocidades que se alcanzan en moitos puntos son considerables. Salvo aí, e salvo algunha mellora que se fixera no seu día, que creo que fora tamén o alumeado, que tamén é importante, nos outros puntos que mencionamos non atopamos. Entón, intentamos dirixirse a quen competa, incluso creo que Brais outro día que mencionaba que se podía incluso solicitar a Fomento un cambio para que fora unha travesía, pero, bueno, creo que coa creación de algún novo paso peón ou instalacións de sinais verticais advertindo aos conductores de posible presencia de peóns, sinais luminosa que tamén alerten, porque, claro, as persoas, e voume incluir, a veces cruzamos en sitios indebidos. Na Nacional pasa moita xente que sube cara a Franqueirán, cruza, xente que aparca ahora arriba onde está o ximnasio tamén cruza, entonces, calquera outra medida, como pon aí que o Concello considera oportuna para favorecer a seguridade, incluídos badéns, aquí e noutras estradas que tamén temos solicitado. Sí que hai eso creo que se colocou, non sei se fai pouco, vindo de hacia arriba, da zona, antes de chegar ao cruce, sí que hai como uns volardos, perdón. Eso creo que non sei se se colocou agora, cando se fixo nova, ou xa estaban de fai tempo, non recordo. Si, bandas desos ou volardos, volardos non, bandas rugosas. Isto, sí. Sí, creo que fora. Antes de chegar, vindo de hacia Quines e Barcia, antes de chegar hai así como esas especies de que advirten de que hai un cruce que se vai a... E nada máis, grazas por a atención. Moi ben, moitas grazas, que anda para Ribeiro en Común. Ben, sí, repetindo un pouco das comisións, vamos a votar a favor, porque
nos parece necesario e, ao mesmo tempo, bueno, creo que son medidas, algunhas se foron facendo na anterior legislatura por parte do Estado, que é o titular da vía, o Ministerio de Fomento, e outras, evidentemente, estánse facendo e estou seguro que se van a continuar. Máis alá de votar a favor, sí que nos gustaría o noso grupo facer un par de reflexións e, sobre todo, un pouco de memoria, non? Porque durante moito tempo se estuvo reivindicando 3 rotondas para esa zona, no cruce San Cristóbal, no de Malqueán, sino da Franqueirán. E, bueno, cando o goberno de coalición no anterior mandato abordou esta cuestión cos responsables de Fomento, unha das respostas que nos deron é que os metros non daban para establecer unha rotonda na Franqueirán, que era o que o goberno de coalición lles pediu. Ben, eran argumentos técnicos e obxectivos e, bueno, evidentemente difícil alegar aí. Aínda así hai que decir que a seguridade mellorou moito coas medidas que Fomento implementou. E as implementou tamén porque hubo un goberno de coalición e un concello que se interesou pola cuestión e petou na porta de Fomento e pediu as cousas. E iso, justamente, é o que creo que agora o actual goberno debe facer, non? Continuar con esa reivindicación e esa interlocución co anterior goberno de coalición fixo con Fomento e continuar na medida de que aquí establece esta moción e outras moitas máis que habería que analizar. Entre elas, a que ti mencionabas, Maite, que dixen no pasado pleno, da posibilidade de convertir ese tramo nunha travesía. Que sucede? Que a travesía eu creo que sería o adecuado, porque, evidentemente, eso, ademais dunha circunvalación, eu creo que está chamado a ser xa unha segunda rúa principal de Ribadavia, non? O debatíamos fai moitos anos cando se falaba do Pexón, por exemplo. E creo que hai que continuar con outras melloras, por exemplo, o paseo peatonal, ou a acera, ou como que se queira que hai, e se quedou en embrionario entre o cruce da Rúa Piñeiral e o cruce da Rúa Oliveira. Debería continuar. E para eso o Concello ten que, está ben que se lle pida a Xunta da Deputación, non somos os primeiros en reclamarlle cousas a estas administracións, pero o Estado tamén ten vías importantes aquí, ademais do ferrocarril, tamén ten esta nacional, e creo que o Concello, creo que o alcalde e o goberno non se reuniron aínda con Fomento, si así que me corrixan e rectifico, e creo que é algo que toca facer, non? Porque, bueno, é unha vía importante e afecta a unha parte importante da poboación. Ademais, eu pediría, da mesma maneira que hai presencia da policía local cando hai un funeral no García Allende, no tanatorio, pediría que en algunhas actividades que tamén se dan e a veces se pasa por ali e hai unha acumulación de coches importante. Entón pediría que a policía local tamén axudara a regular o tráfico ou alertar da perigosidade que en algúns días da semana, motivados por algunhas actividades, as que eu, por exemplo, acudo e por eso o vin, creo que reforzaría a súa seguridade. Por parte do Concello temos esa competencia, temos policía e non costaría nada. Pero creo que a labor principal, ademais de que oxalá se aprobe esta moción, que o Goberno continue ca labor do anterior nesa interlocución con Fomento e se mellore esa zona que eu creo que é o que todos e todas queremos. Gracias. Ben, boas tardes a todos e a todas. Desexarvos unhas felices festas que non nos vimos ata agora. Nada, en canto á moción, nos parece perfecta, estamos totalmente de acordo, pero en temas de sinais, rotondas, sinais luminosas, verticais, luminosas,
pois creemos que deben ser estudadas por os técnicos expertos dependentes do Ministerio de Transportes, que son os titulares da Nacional 120, e aí deixamos que eles den a solución. En canto si se poñen ou non se poñen, estamos totalmente de acordo que se poñan, pero son os técnicos os que teñen que valoralo e facelo. Todo o que teña que ver coa seguridade vial, pois imos estar de acordo, como fixemos tamén no proxecto da senda peonil da Nacional 120 a altura da Franqueirán, que supoñía e sigue supondo un risco para as persoas que pasean por ese vial, por ese paseo, e son moitas, e toda medida que veña vai a ser boa para a seguridade das persoas. Polo que tamén instamos ao novo goberno a que continúa ca segunda fase desta senda peonil. Aí nos vai a topar o Partido Popular, o Grupo Socialista, para apoiar e colaborar activamente co Ministerio de Transporte, neste caso, que é o titular da Nacional 120. Como fixemos tamén nos no anterior mandato, loitando para empezar este proxecto. Un proxecto que contempla, era dunha inversión moi importante, creo que uns 300.000 euros, e a primeira fase pois foi este primeiro tramo, pero o proxecto total contempla a construción desta senda peonil, por quitar os quitamedos, dotación de muros de contención, para unha maior seguridade nesta segunda fase. Entonces, que instamos ao Goberno a que siga adiante con esta segunda fase deste proxecto. E tamén que, ademais, que se siga apostando polos proxectos que tiñamos pendentes das rotondas que estaban proxectadas e que, se hai posibilidade de leválas a cabo, pois, por suposto que imos estar a favor. En canto á moción, imos a votar a favor, porque todo o que teña que ver coa seguridade vial e das persoas, pois estamos de acordo. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o grupo? Sí. Gracias. Pois un pouco na mesma liña que apuntaban xa os anteriores intervintes, nos obviamente tamén imos votar a favor, tendo en conta que, se se persigue mellorar a seguridade viaria, pois nos estamos de acordo, pero, sempre cando tendrá que ser evaluada por os técnicos da carretera, que son os que realmente controlan o que é a normativa toda, porque apuntos aí que a nos parecenos ben unha rotonda, pero resulta que non hai medios, non hai metros suficientes, ou por exemplo un peón, parecenos que é necesario un paso de peóns, pero resulta que por normativa, por distancias a curvas, pois non pode ser. Entonces, nada, consultaremoslo cos técnicos, tamén, por exemplo, ca policía local, preguntaremoslle que se ao mellor eles teñen algo que aportar e independientemente do que les digan, pois mandaremos a moción aos técnicos da carretera para que les evalúen as posibles melloras. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Non sei se unha segunda quenda, se queren, e se non, quenda de peche. Maite. Pois moi breve, agradecer aos grupos as súas aportacións e os comentarios. Efectivamente, todo o que sean medidas legais pertinentes para a medida para a seguridade e para o que se poida facer, porque, como acaban de comentar os compañeiros, nos podemos decir esta rotonda aquí viría de maravilla, pero ao final non se pode, os pasos de peón que acabades de comentar. É verdade é que coa simple mellora, que foi unha mellora para mí moi importante, que se fixo no cruce de Franqueirán, que antes se tiñan que desviar os coches, esperar, a min agora, pareceme que co simple ese carril, que de ceder o paso e tal, por iso que hai pequenas cousas que sí se poden facer que ao final levan grandes ventaxas para a seguridade e para todo o que se pide aquí nesta moción. Entón, agradecer e esperando que se tramite, que se faga todo o que se poida, que sea posible por parte do Goberno. E aí tamén nos van a topar, por suposto. Grazas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, punto 7º, moción de Ribeiro en Común para que o Concello consiga a instalación de empresas no polígono industrial e se traballe na creación dun polígono comarcal. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión da 19 de decembro de 2024, autose en ditame.
que desde o Concello de Ribadavia se traballe en darlle unha solución á falta de solo industrial necesario para o asentamento de empresas e postos de traballo en Ribadavia. O Concello de Ribadavia demandalle a Xunta de Galicia como principal administración con competencias na materia de industria, solo industrial e traballo, e a Diputación Provincial que traballen para dotar a Ribadavia e ao Ribeiro dun verdadeiro polígono industrial para asentar empresas e a creación de postos de traballo. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a polo Ribeiro en común, resérvanse para o Pleno PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Vale, pues moi ben. Hola de novo. Esta moción, sobre todo, a traemos porque, bueno, o decíamos na exposición de motivos, non? E o dixemos tamén en comisións. Supoño que a todos nos gusta ver aos gobernantes da Xunta e visitar Ribadavia ou do Estado, vamos, en xeral que Ribadavia teña repercusión e que reciba a outras administracións. Eu creo que é unha nota positiva, incluso de normalidade democrática que o PP na anterior mandato, cando estaba na oposición, non foi capaz de realizar, non? Esa normalidade democrática de que en Ribadavia hai un goberno, sea cal sea, e evidentemente recibe visitas do presidente da Xunta, por poñer un exemplo. En todo caso, o que si votamos en falta, que ademais, si fai ese esforzo por visitar Ribadavia, cousa que, insisto, se agradece, e o digo con toda honestidade, creo que, ao mesmo tempo, é a nosa obriga decirlle ao presidente da Xunta e ao presidente da Diputación cales son os principais problemas que Ribadavia ten, ou polo menos que algúns entendemos que ten. E unha delas é a falta de traballo, a falta de oportunidades de traballar e vivir aquí. E, ademais, non é algo focalizado, algo illado, non? Sino que é un motor que desenvolve outros sectores, non? Entonces, se hai traballo, evidentemente, vai haber máis impostos, vai haber máis compra, vai haber maior poder adquisitivo, vai haber máis veciños, vai haber maior natalidade, vamos a aumentar todas as tasas ou todos os índices positivamente, non? E eu creo que eso nos interesa a todos. E iso non é posible mentras non teñamos solo industrial. E non o digo, nin é un análise, sabendo que é unha competencia autonómica, non o digo a nivel local únicamente, fago unha reflexión a nivel comarcal. Evidentemente, creo que o polígono industrial de Ribadavia leva moitos anos esperando pola Xunta para darlle unha solución. Pasaron moitos gobernos e sigue sin solventarse a falta de solo industrial en Ribadavia, pero tamén hai que facer unha reflexión a nivel comarcal, de todo o Ribeiro, de todos os demais concellos. Non existe un polígono industrial, non existe esa oferta de solo industrial na comarca do Ribeiro que sí existen noutras comarcas. E eu creo, evidentemente, se salva a situación porque todos e todas coñecemos amigos, veciños e incluso familia que van todos os días a traballar a Ourense ou van a Vigo, etcétera, etcétera. Pero, evidentemente, eso está moi ben, pero o lóxico sería que a Xunta apostara tamén non só polo turismo, non só pola hostelería, non só polo sector máis terciario, sino tamén pola industria. E creo que é importante, non só como sector secundario en sí, sino tamén como motor de outros sectores. E creo que eso falla. E creo que esa debería ser a prioridade do goberno, polo menos deste Concello, debería serlo. Por iso creo que non está de máis incidir na cuestión. Non vou entrar nas polémicas do verao cando se decía que se iba a aumentar o solo industrial e a realidade é que non se pode a día de hoxe. Entonces, bueno, creo que sobra propaganda, creo que falta honestidade, creo que falta traballar de verdade nesta área e creo que, evidentemente, o Concello e o Goberno vai a ter, eu creo, o respaldo de todos os grupos si lle dice claramente á Xunta que, mira, que hai un problema e a competencia é súa, da Xunta, e queremos unha solución. Porque, senón, evidentemente, nos vemos abocados a emigrar ou a traballar na hostelería. E
evidentemente, traballar na hostelería está moi ben, emigrar, se é cerca, non está mal, se é temporal e eres novo, pode ser unha aventura e enriquece, pero creo que ninguén quere para os seus seres queridos ese destino. Por lo tanto, bueno, creo que, como sempre decimos, luces sí, festa sí, pero traballo tamén, e pan tamén. E creo que aquí traballo e pan en Ribadavia sigue facendo tanta falta como sempre. Por eso creo que facemos ese chamamento a todos para que esta sea a prioridade desta legislatura, máis alá de outros anuncios que despois abordaremos, outras florituras, outros anuncios estrella, outras fotografías varias. Creo que isto é central. E é compatible con todo o demais, e creo que todo é compatible, pero isto, desde logo, creo que os veciños o están reclamando. E, se non, bueno, ao tempo. Grazas. Moitas grazas. Quen dá para negar? Ben, pois, bueno, o título da moción xa o di, que se consiga a instalación de empresas e postos de traballo, como ben, creo que todos os grupos os demandamos neste mandato e no anterior. Creo que, me parece que foi no mes pasado, en novembro, que o BNG xa publicábamos algo sobre isto, sobre o que pon aquí, que no pasado verán o goberno municipal pois se reafirmaba na prensa que o goberno local estaba traballando na terceira fase e tampouco dubidamos que sea así, esperamos que se logre, porque é fundamental, como tamén se comenta aquí. Nós tamén, a través das nosas deputadas do Parlamento Galego, nos diriximos á Xunta tamén para preguntarlle sobre o tema. Estamos uns por aquí, outros por alá, pero ao final vemos que o tempo pasa e que o chan industrial pois non se acaba ampliando e tamén eu penso que eso como Concello nos afecta. Sobre todo estamos vendo que Ribadavia dunha maneira ou doutra pode chegar a ter a partir de agora moito máis visitante, máis turismo e xente que incluso, como decimos, sobre todo creo que desde os que estamos aquí na oposición, que queira asentarse ou incluso vivir aquí, porque é unha zona para vivir atractiva e tranquila e ben comunicada con calquera outro concello. Chegas enseguida a Ourense, chegas enseguida a Porriño, chegas enseguida a Vigo. Entonces, non sei se a Xunta alega necesitar algún plan para cometer dita ampliación ou se realmente é como vostedes dicen que é zona inundable ou... pero é verdade que se necesita este polígono ampliado e que se poida chegar a ser comarcal. Tamén me parece moi boa idea, porque efectivamente vemos que nos polígonos grandes, como se mencionou, como ten Ourense, como ten, onde hai empresas, pois a xente desprázase en 10 minutos, porque de aquí a Ourense tardase 10 minutos. Se nos chegáramos a conseguir un polígono industrial non só para o Concello de Ribadavia, senón que poidera ser para máis concellos, pois eu creo que sería estupendo. Por iso o noso voto vai ser a favor. Grazas. Bueno, hai moitas cousas que se dixeron nas que estamos de acordo e, polo tanto, non hai moito máis que engadir. Que ocorre? Que a veces confundimos unha cuestión que é boa, que é novedosa, que é importante para o pobo, con o que pode ser un motivo, como decía, creo que apuntaba Brais, para encontrar esa posibilidade ou esa necesidade, porque ao final non deixa de ser unha necesidade de quedarse a vivir neste pobo. E son cuestións diferentes. Estaba analizando ahora, estaba mirando, porque a veces que a información pois che dá moitos síntomas de cuestións. Decía fai un momento Maite que o que estamos a vivir é importante, por suposto,
Que vai haber máis xente, polo menos esta Navidad, sí. As seguintes, seguro que con menos intensidade, porque todo a televisión e todo demais fai cousas que a min, sinceramente, me molestan, pero me molestan como ribadaviense, non ten nada que ver co que está acontecendo. Quero dicir, eu por eso decía antes, no anterior punto, que nós como oposición estamos sendo, creo que moi leales, porque estou convencidísimo, pero convencidísimo, e non é algo recurrente, é que estou convencido que se moitas das cousas que pasan, porque cando un se intenta colocar medallas que non lle corresponden, que a mellor son dun pobo, pois tamén é certo que se ti te colocas as medallas, eu teño oído xa falar por aí, bueno, é que gracias á Concelleira de Cultura, gracias a todo o que temos aquí, non personalizo nada, pero teño oído, non? E a realidade non é esa, a realidade é que a mellor de algo que non é bo, que é o que vou, porque a maioría, ou non sei se o pon nas normas, eso descoñezo, pero dende logo os povos que optan a este concurso é porque teñen 5.000 ou menos de 5.000 habitantes. O sea que de algo que está resultando moi bo, no fondo o que se desprende é que antes non pudemos optar porque non baixáramos deses 5.000 habitantes. E isto é unha reflexión profunda e de pensar, porque agora vendo os demais concellos que foron aspirantes, e xa digo, non coñezo as normas en profundidade, pero creo que van por aí. Porque cando se fala de povos, pois probablemente sexa nese sentido. Pero ao marxen deso, se miramos todos os que foron gañadores, a población tamén disminuiu, salvo en algúns casos en comunidades máis importantes, onde o crecemento industrial é importante. Entonces, que quero decir con isto? Que de pouco vale, eu tiven a sorte ou a desgracia de coincidir con un conselleiro amigo no seu momento que decía, de pouco vale que poñamos farolas, que poñamos adornos, que poñamos columpios, que poñamos de todo, si despois non hai xente nos povos. E ese é o problema. As inversións para quedar ben están moi ben, pero despois hai que asentar población. E por que digo isto? E por que o falo? Porque este é o discurso que mantiña o Partido Popular aquí. E é co discurso que estuvo casi toda a campaña. Hai que traer empresas, a xente necesita tal. Cada vez que os que nas redes sociales decían algo, sí, todo está moi ben, eu seguramente que ahora sería o discurso. Todo está moi ben, pero non hai traballo. Ese sería o rollo dos que son hooligans desta xente. Sí, moita xente, pero non hai traballo. E non hai empresas, e non hai tal. Porque iso é así. E leva sendo así durante 20 anos. Ahora parece que se olvidou. Entonces, eu non desconfío que o goberno traballe nesto. O que pasa é que hai que ser honestos e contar a verdade. O que non se pode decir é un día aquí que desbloqueamos as naves e o solo industrial e algunhas que están na parte que se pode chamar a primeira fase e despois non ser realidade. Porque isto dixemos aquí, eu oi nunhas comisións, e nunca máis volvín a saber nada desto. Ao mellor estou errado e ao mellor sí que hai algo. Pero isto se vendeu xa aquí fai un ano, ou perto dun ano. Eu non sei o que pasa, xa non falo da terceira fase, porque iso dá para outro telediario. Quero dicir, como vamos a desbloquear algo que sabemos perfectamente, por eso Brais anotaba algo que seguramente se vai falar tamén despois, e que molesta bastante, por certo, moito molesta, porque é que vos pasades 4 pueblos. Porque creo que hai unha ansiedade tan grande de vender cousas que ao final se cometen erros que xa non estamos dispostos os demais a pasar. Quero decir, como vamos a vender que se vai facer a terceira fase se a zona inundable? O sea, estamos dando a xente unha noticia que é falsa. E o sabe o alcalde,
O sei eu, que fui un alcalde, o sabe ela que foi alcaldesa, e o sabe el que foi concelleiro. Entonces, non se pode ir aí facer unha foto e que os concelleiros, ademais, teñen moi pouca, non sei, ou moi pouca información do Concello, ou son, bueno, sí que o creo, ou son tan, non sei, son tan irresponsables que veñen aquí, con arrogancia, venden o primeiro que se lle ocurra, e aí quedou. E despois, botalle un galgo, total, nadie me vai protestar na rúa, porque os anuncios de fai un ano nada, o anuncio de non sei que nada, quero decir, con este tema hai unha cuestión que nadie pode poñer en cuestión, nunca mellor dito. Hai a necesidade do parque empresarial? Sí. Quen traballou nese parque empresarial? Cando acaben os 4 anos, eu teño dito moitas veces, a xente se vai facer unha reflexión. Isto está moi ben. Outras venta de motos tamén está ben. Pero cando chegue o gordo, o de, oye, mira, e canta población temos, e canto traballo novo temos. Porque, mira, aí hai unha empresa que algún sabemos o que nos costou, que hoxe dá máis de 200 postos de traballo. Algúns tamén nos... Oi, te aseguro que a ansiedade de vender as cousas lle pasa a todos os gobernos. O noso tamén, pero eu creo que hai que primeiro, antes de ter as cousas, eu polo menos neso era escrupuloso, e creo que no anterior goberno tamén o éramos. Cando tiñamos que anunciar algo, hasta que tiñamos algo seguro, non salíamos a decilo. Por qué? Porque é un pouco arrogante, é un pouco, non sei, ao mellor o atrevemento de decir esas cousas pode levar a que haxa confusións. E co tema do parque empresarial do traballo, eu creo que non pode haber confusións. Oye, o Gallá se pudera facer a terceira fase mañá. O Gallá conseguíramos parque empresarial e que crecera e que fóramos atractivos, pois xa mañá mesmo. Pero non é así. Entonces, eu quizás a visión do parque comarcal eu xa contemplo entendendo que Ribadavia xa é o parque comarcal de por sí. Non por eso creo que ao mellor os demais concellos non teñan que ter parques pequenos onde se instalen as empresas máis, digamos, máis locais, porque ao final tamén teñen que ter onde agrupar as poucas empresas que teñan. Pero, de verdade, sexamos serios, porque este é un tema, para min é dos máis serios. Eu non sei, descoñezo, non dudo que non se estén facendo xestións, pero eu descoñezo cales. Eu creo que xa deberíamos poñerlle cabeza, ao millor, a que esa terceira fase onde estaba contemplada, se non é posible que sexamos quen de decirlle aos ciudadanos que non é, non lle sigamos mentindo, porque non me implica nada, e non é culpa nin deste alcalde, nin dos anteriores, nin siquiera do que iniciou eso. Xa o digo, que foi, creo que, se non me confundo, creo que foi José Pérez Iglesias. Pero non é culpa de ninguén, o digo sinceramente, é culpa de que ao mellor a normativa cambiou, pasamos de zona inundable a que ora é zona, pois, xa non sei como se denomina, de franja de non sei que, e que non se pode. Porque incluso, se nos poñemos estupendos, xa teño dito, ao mellor nos metemos nun jaleo con outras empresas que temos aí instaladas. Ahora, fagamos ao mellor con sensatez unha nova idea de como podemos ampliálo, que non o sei. Eu teño varias que a min no seu momento se me había informado, non sei hasta que punto poden ser posibles ou non, pero digo dentro da legalidade. Pero iso por ser constructivos, porque máis alá da moción, que sí que incide nas cousas que políticamente non se deben vender, eu creo que aí sí que temos que ser cautos. E eu, sinceramente, aí estamos dispostos a botar tamén unha man, porque coñecemos xente, sabemos do que vai o tema e podemos axudar. Volvo a decir, se vos, evidentemente, queredes que axudemos, se non queredes que axudemos, pois eso xa é outro cantar. Ou se estades noutra historia, que a mellor podedes contestarnos,
que nós descoñecemos. Pero para min este é un tema capital. E se non o facemos ben, non vamos dar arrancado outra vez. Vai ser o eterno problema do parque empresarial. Porque eu recordo antes de entrar aquí, e xa remato, que co tema do parque empresarial se levaba anos. Despois é verdad que houve problemas cos veciños, problemas non, os veciños reclamaron as súas terras yo que eles estimaban con 20, evidentemente todo se foi retrasando. Pero ao mellor pasaron 20 anos desde que se fixo, non exagero, ou desde que se iniciaron os primeiros trámites. Entonces, agora xa levamos unha temporada onde sí que se agotou, pero alguén o agotou, alguén fixo o traballo, pois, ao mellor, temos que poñerlle cabeza a eso, que xa digo, na anterior legislatura xa se había falado, e ademais, levando varios varapaus cando che dicen técnicamente o que é. Entón, bueno, eu apunto a esa historia, non apunto ao conflito por o conflito. Eu o que digo é, e repito, menos ansiedade en vender cousas que non se poden facer, máis traballar e cando as teñamos, pois podelas anunciar. Pero non eso de andar vendendo cousas e cousas e cousas que non se poden facer, porque ao final, eu como oposición diría, a mí, perfecto, canto máis anuncies e menor fagas, algúns xa empezan a decir, anuncios hai, ora cousas, poucas. Entonces, eu o que digo é eso, sensatez, volvo a apelar a eso, e neso nós estamos dispostos a botar unha mao, porque xa sabedes que depende de moitas outras administracións. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Pues, bueno, obviamente para este goberno o tema do empleo tamén é un obxectivo primordial e obviamente o desenrolo do polígono industrial é un camiño para conseguilo, por eso que sabedelo, é dicir, o máis rápido, porque obviamente xa está expropiado e desenrolar esa terceira fase, sabedes o problema que está, pero a nosa idea é pelexala hasta o máximo que poidamos. É dicir, se por desgracia non pode ser, tendremos que mirar outras vías, pero agora o que nos dicen os técnicos é que o máis rápido é desenrolar esa terceira fase, ou al menos os metros que poidamos, digamos, salvar desa zona inundable, en eso estamos traballando e ese é o noso obxectivo, que se despois non sale, pois obviamente tendremos que mirar outras fórmulas, pero claro, como eso é un obxectivo primordial, pois vamos a empezar primeiro por o máis fácil e por o máis rápido. Por eso que, bueno, o noso voto vai ser a favor, posto que esta moción o que busca un pouco deso, buscar empleo e solucións á falta de solo industrial neste concello. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Non sei se van querer unha segunda quenda ou turno de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Fun apuntando un par de cousas, pero, bueno, me quedo co positivo de que se vota a favor. E non é pesimismo, é a experiencia. A experiencia me ensina que se pode votar a favor e despois non facer nada por que se execute e se leva a cabo a moción. E sospeito, bueno, tamén é certo que casi non se deu debate ao respecto, pero creo que están os informes, vou a facer un pouco de memoria. Das primeiras xuntanzas que o anterior goberno de coalición fixemos foi na Confederación Hidrográfica para abordar este tema, este e outros temas. Este é un deles. E foi impepinable a resposta, é dicir, a porcentaxe de afectación a que sempre alude o actual goberno do PP da terceira fase e que tamén menciona moitas veces o bloque e que a súa inmensa maioría está en zona inundable. É certo que fai un ano o goberno anunciou que se estaba estudiando a posibilidade de recurrir e apelar en base a unha redacción para que se ampliara e se conseguiran os maiores metros posibles, pero a realidade é a que estamos deixando pasar un tempo precioso e dúas, isto non nos vai a resolver un problema que eu creo que é estrutural e cuxa responsabilidade está, insisto, non no Concello, non neste goberno do PP, sino na Xunta de Galicia. E isto é así.
Entón, o que pode facer este goberno do PP ou antes o que fixemos outros é justamente darlle importancia a este asunto e reivindicar ali onde se nos escoitou, porque moitas veces a Xunta non nos quiso escoitar, pero que agora non ten ninguna excusa para non escoitar o Concello de Ribadavia. Entonces, por eso o noso goberno trae isto aquí, o noso grupo, trae isto aquí, para que o goberno tome constancia de que o problema debe iniciarse a súa solución a raíz e a iniciativa do goberno, sabendo que eu non fago responsable ao Concello da falta de solo de Ribadavia. É un problema autonómico e un problema da Xunta. E a mí me fastidia bastante que se pasen por aquí representantes dese goberno, pero non aborden as cuestións trascendentais para o meu povo, para o noso povo, que é o povo ribadaviense. Entonces, nos insistimos en que isto é fundamental. As outras cousas tamén son importantes. Insisto, todo suma, eu non o digo a nivel constructivo, pero a realidade é a que é, e a realidade do Ribeiro é a que é. E Ribadavia como capital ten que exercer tamén ese liderazgo. E o liderazgo ten que decir que aquí falta solo industrial e que en San Cristóbal solo non vai a ser posible. Entón, teremos que buscar unha ubicación dun polígono de verdade, dun polígono estándar, con os metros mínimos, que sea comarcal de todo o Ribeiro e que evidentemente o xestiona a Xunta e donde todos os concellos nos sintamos aludidos e donde empresas reais poidan crear postos de traballo e se poidan asentar aquí. E na nosa ubicación estratégica creo que é posible. Entonces, isto depende da Xunta de Galicia, non o volvo a repetir, da Xunta de Galicia. A única responsabilidade que ten o Concello é de focalizar e de reivindicar e ser o máis insistentes posible nesta cuestión. E as outros investimentos que a Xunta de Galicia traiga a Ribadavia, benvidas sexan, pero o fundamental é isto, porque isto é o núcleo que vai a dinamizar todo o demais. Sin isto, o outro pode estar ben para un sector determinado, pero non para a sociedade no seu conxunto. E creo que sería dunha irresponsabilidade importante desaproveitar por parte deste Concello e deste Goberno, desaproveitar unha situación favorable no social, favorable no político, cunha maioría absoluta, cunha estabilidade institucional. Os que sabemos o que son, o digo en sentido recíproco, os gobernos de coalición, onde moitas veces tes que negociar moitas cousas, este goberno non ten esa forma de actuar. Ten total liberdade. Entonces, non hai excusa, de verdade non hai excusa. E o tema da perda de poboación que se aludiu, evidentemente, iso é un dos efectos, un efecto, unha das visualizacións do problema, efectivamente. E insisto, de verdade que non é algo que se lle poida achacar ao Concello, porque isto é un problema que está sucedendo en moitos sitios, pero as nosas oportunidades temos que aproveitalas. E creo que se deixamos pasar esta oportunidade, creo que nos vamos a arrepentir e podemos xogar a mala política, botarlle a culpa a outros, pero a realidade é a que é. E unha reflexión final, eu digo ao Nacho, portavoz do PSOE, que sigue insistindo e sigue con moi boa fe, e creo que fai ben, en pedir unidade ao goberno e diálogo. Creo, Nacho, que perdes o tempo, de verdade. Hoxe quedou demostrado que perdes o tempo. É dicir, unha falta de respeto institucional. Se anuncian cousas cando ainda faltan permisos, igual que se anunciaron nas estradas que iban a arranxar e faltan permisos. Eu o que sí me gustaría preguntar, e o teño preparado para Rogos, é se o orzamento que se nos informou que faltaba en comisións e que hoxe de repente apareceu da Diputación, só espero, e un rogo que vou a facer, unha pregunta, mellor dito, pero só espero que non sea a expensas do asilo, como sucedeu coa pista. Só espero eso. Só espero que non sea a expensas do asilo. Entonces, creo que eses investimentos están ben, pero creo que perdes o tempo o goberno, por desgracia,
está, pois, quizás, na súa lúa de mel, está na cúspide, quizás, de creérselo mucho, e, pois, o menosprecio aos grupos está sendo constante. Está sendo constante, e xa levamos ano e medio, xa levamos ano e medio, e esta non é a primeira e non vai a ser a última. Pero creo que faz ben, e nós creo que os demais grupos debemos facer o mismo de aludir a esa unidade, pero creo que perder o tempo. En todo caso, volvendo á moción, creo que máis alá de que haxa falta de respeto institucional, máis alá de que o goberno quere ir por libre, oxalá queira ir tamén nesta cuestión por libre, que se faga, que aluda ao seu goberno autonómico, e creo, bueno, que sería bo para Ribadavia, pero tamén para o Ribeiro. Reiterar os agradecementos a todos os grupos, tamén ao grupo de goberno polo seu apoio, e eso sí, insisto, unha cousa é votar a favor e outra cousa é levar a cabo. Agardo que así sea. Grazas. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, punto octavo, que é moción de Ribeiro en Común para ampliar o servizo de limpeza viaria na vila en todas as localidades do municipio. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de decembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen, que desde o Concello de Ribadavia se amplía o servizo de limpeza viaria na vila en todas as localidades do municipio, que se cumpra a normativa de limpeza viaria reforzando vigilancia e, se fora preciso, sanción polo seu incumprimento no relativo ao uso de colectores e ao paseo de mascotas. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a pro Ribeiro en Común, resérvanse para o Pleno PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Secretario, que anda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. A moción consta de dous puntos totalmente relacionados, pero autónomos ou independentes. Primeiro, nós nun escrito do 16 de decembro advertíamos que as rúas de Ribadavia estaban sucias. Estaban sucias para veciños, pero tamén para as masas da boa noticia de que aumentaron moitísimo os visitantes. E, ben, o decíamos tamén nun escrito onde podíamos que se reforzara tamén o servizo de tráfico, de estacionamento, e que se fixeran outra serie de melloras. Pero que nós o que estamos a votar en falta é justamente a falta de limpeza no centro e no casco histórico, que é por onde transitan estes visitantes. Hasta o punto de que os fins de semana, eu sei perfectamente, é comprensible, que, bueno, moitos fins de semana non haxa servizo de limpeza, pero que é incomprensible que os visitantes se leven unha mala imaxe con todo o positivo que despertou esta campaña, esta victoria no concurso dos bombóns, bueno, que poida chegar a ser contraproducente por levarse unha mala imaxe de Ribadavia. E xa non entro noutras cousas que non dependen do goberno. Eso xa se falou en redes, e creo que en Petit Comité podemos incluso gozar de unanimidade na nosa opinión de todos os grupos. Agora ben, no temas que depende do Concello, como é a limpeza, creo que non costa nada reforzar ou contratar puntualmente un reforzo, ou, evidentemente, tirar de horas extras sempre que os traballadores queiran, insisto. Pero a realidade é que o servizo de limpeza hai que reforzalo en fins de semana cando temos o pobo cheo de xente, porque a imaxe que están a levar non é nada positiva. En segunda instancia, e aludindo xusto ao que o goberno na oposición decía, o dixo reiteradas veces, o trouxo aquí a pleno en diferentes mocións, de estender tamén o servizo de limpeza aos núcleos e parroquias de todo o municipio. Entonces, bueno, evidentemente, donde isto se ten que trasladar é aos orzamentos 2025. Non o fixeron no 2024. Ben, nos agardamos, e por iso traemos esta moción, para que, ademais de que se aprobe, se execute, e donde se executan é nos orzamentos. Entonces, a excusa sempre dita fora do pleno de que non hai diñeiro, e que hai moitas débedas, xa quedou demostrado polos feitos que non é verdade, porque se aumentou todas as partidas de festas, entre outras. Entonces, se hai diñeiro, eu creo que o da limpeza é prioritario.
Así non lo reivindicaban os anteriores gobernos, non só de coalición, sino os moitos anteriores, e teñan razón en facelo, tamén o noso, pero non mellorou en absoluto. Eu, na miña opinión, creo que empeorou. Entón, as dúas cousas, creo que o Concello, o Goberno, ten que reforzalas vía orzamento. Si é que se aproba esta moción, ou, inda que non se aprobe, así debería ser. E por iso facemos tamén mención e recordamos o que prometía o Goberno cando estaba na oposición. Agardemos que así sea, que sea aprobada, pero sobre todo que sea executada nos orzamentos de 2025. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Bueno, pois nos parece tamén importante este reforzo de limpeza, sobre todo, aínda que non fora, creo que este ano por o dos bombóns, en fechas moi sinaladas que temos en Ribadavia, pois creo que ese reforzo é imprescindible, e aparte que tamén se crearían novos postos de traballo, como pode ser o da Policía Local, que agora tamén eu penso que estes días deben estar desbordados, non, o seguinte, vexo xente, bueno, de Protección Civil colaborando, pero é moi difícil con toda a afluencia de xente sin reforzar o persoal poder facer o mesmo traballo. Concordo tamén que se anunciou por parte do PP cando estaba na oposición, penso, que se iba a chegar ás parroquias de todo, porque claro, ao fin e ao cabo os servicios municipais creo que teñen que chegar a todos os veciños, vivan onde vivan en Ribadavia ou vivan nas parroquias de ao lado. Moita xente tamén sempre se queixou de que había zoas que se limpaban máis ou menos diariamente, outras que casi non se chegaba, e eu sigo dicindo que moitas veces é precisamente por falta de persoal que non se pode atender. Entonces, tamén ten que ser unha prioridade ter o suficiente persoal para chegar a estas cousas. E máis, vendo agora, a hostelería está xerando moita máis residuos, moita máis basura, a xente que ven igual, entonces, a imaxe do que veñen a ver pode se ver empañada. E xa non imos entrar en outros temas relacionados coa hostelería, que tamén están moi ben postos, que poidan aparecer por aí para que a xente poida comer ou facerse con algo quente, porque eso tamén nos axuda, como digo, a como pobo, a que nos visita xente e se leve un bo recordo noso. Imos a votar a favor. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, aquí hai varias cuestións, algunhas xa se eludiu, e, polo tanto, son cousas recurrentes. O que pasa que sean recurrentes non quere decir que non haxa novos factores que poderían cambiar as cousas. Algún xa se está dicindo, evidentemente, se hai unha situación extraordinaria, hai que tomar medidas extraordinarias. Eso é unha evidencia. Non pode ser que salgamos a vender, pois, que temos casi en carteira 600.000 euros para gastar non sei de onde, que só abordaremos despois. Eu coincido, eu non son, con isto contaste a Brais ou que aludía, eu non son ingenuo. Que pasa? Que eu sinceramente, xa teño dito moitas veces, e sí que digo que non é con arrogancia, que eu aquí xa non teño nada que demostrar nin para ben nin para mal. O sea, o que fixen ben, e o que fixen mal, que seguramente é moito máis que o que fixen ben, pois tamén. Algúns xa se encargaban de decir o moi mal que se facían algunhas cousas e nunca de decir nada ben do que hai. Pero o que está ben está aí. E algunhas cousas perdurarán no tempo. Outros xa virán que o dirán. En todo caso, como digo, situacións extraordinarias levan a solucións extraordinarias. E cando se fai aportacións, por eso decía que eu non deixo de ser,
non son incrédulo, pero creo que cando encima tes todo a favor, porque cando non o tes, pois as situacións extraordinarias che fan levar a facer ao mellor 3 veces o traballo que outros non teñen que facer. Eu viví en situacións extraordinarias de outro tipo, por desgracia, e algúns tamén as vivíchedes. Evidentemente non é o mesmo afrontar unha campaña como esta que che veña do ceo e que ben vida sexa, e que quedes como Dios, falando en plata, que che veña unha sequía que non vai a volver, ou que esperemos que non vai a volver en toda a vida, non vai a volver porque, entre outras cousas, resolvemos e temos unha dotación para resolvela. Non é o mesmo eso que afrontar outro. Pero, claro, aseguro que outro deu moitísimo máis traballo que deu isto. Seguro. Pero, claro, os que están aí fora, o outro non o ven, yo que afrontan agora, pois parece que é unha cousa que se trai do ceo. Non, consigo moito traballo. Pero, o que vou, situacións extraordinarias. Eu xa non vou entrar, o teño aquí, e que o teño dito noutras, porque isto, como xa digo, é recurrente. Melloraremos o servicio de limpieza viaria e estenderémoslo a todas as parroquias do Concello. Isto é un anuncio que sale o alcalde a facelo en campaña electoral. Ano e 6 meses pasados. Pódolle asegurar ao alcalde que hai menos barrendeiros que había noutras épocas. Que as parroquias non se limpian. En canto ao que falamos da limpieza viaria, de estendela. E iso era moi fácil decilo desde aquí, pero era moi fácil decilo, verdad? Porque a capacidade do Concello era limitada. Eso decía eu. Eu decía a anterior alcaldesa, decía a anterior alcalde. E aínda así, volvo a insistir, había máis limpeza viaria que hai hoxe. E iso é demostrable. Había máis barrendeiros en épocas, xa non digamos noutras, que había, por circunstancias diversas, había moito máis personal que viña de outras administracións, da Xunta, da Diputación, de quen fora, e había máis. Eso é así. E non por eso estamos aí achacándolle ao goberno todos os días, os mesmos que ahora alardean do pobo e presumen, e parece que a mí me fai moitísima gracia, o digo sinceramente, por eso digo que non son ingenuo, Eu estou alucinado, de verdad, estou alucinado da cantidade de embaixadores que ten este pobo que durante 20 anos só se dedicaron a poñernos a parir. Non digo o goberno, sino como pobo. Eu vexo algún, evidentemente non vou dicir os nombres porque quedaría moi feo, pero veo algún personaxe deste pobo facendo de guía turística, eso teño visto eu, estes días, cando durante 20 anos, volvo a repetir, falaban pestes do propio Concello. Eso non é quererlle a este pobo. Eso é quererlle solo ser tan hooligans que solo lle queren ao Partido Popular. E cando gobernan os seus, o pobo é maravilloso, e cando non gobernan os seus, o pobo é unha merda. Pero os que lle queremos ao pobo, por eso eu non son ingenuo. Brais, eu querolle este pobo. Non son ingenuo. Eu podría decir que o pobo en moitas cousas está feito unha merda. Os domingos cando te levantas está feito unha merda. E é unha situación extraordinaria, sí, pero está feito unha merda. E se estuéramos nós, eses hooligans dirían que o pobo estaba feito unha merda? O dirían. E dirían que o dos bombóns está moi ben? Sí, pero menos. Dirían que o pobo está feito unha merda. E potenciarían que o pobo está feito unha merda, e dirían que os contenedores, como vexo eu, están cheos, porque o decían en situacións como non eran estas. Entonces, a donde vou? Home, alcalde, vicepresidente da Diputación, coño, falemos claro, a Diputación ten maquinaria para facer limpezas. E nós o pedimos o día 17, se pode facer, non podemos ser máis leales. Que o temos que pedir nós?
Porque, de verdade, se tes un problema co presidente, e o digo así sinceramente, o pedimos nós dentro do grupo, que seguramente nos fan caso, porque o teño demostrado noutras ocasións, de pedir cousas que ao día seguinte, por arte de magia, aparecen da Diputación. Se o teño que salir a pedir así, non é o que eu non estou ali, pero o meu grupo fai. Non hai ningún problema, e de seguro que vai estar. Porque se trasladamos á prensa que a Diputación non axuda cando hai unha situación extraordinaria, estou seguro que o presidente, que non é tonto, non só vai vir aquí a vender o rollito de cando quedamos bien, terá que vir a axudar. Creo eu, sinceramente, estou seguro que se iba a facer. Entonces, oye, recoller os domingos, pois se hai que fastidiarse 2 ou 3 domingos, a Diputación ten recursos para eso. E se hai que mandar algunha máquina baldeadora que as ten, e ti sabes que as ten, ou deberías sabelo, pois se manda. Eso é unha cuestión puntual, extraordinaria. Outro xa é unha cuestión de haber vendido algo que non é tan fácil de facer. Pero, aínda encima de non ser fácil, tes unha cousa, alcalde, é que tendes máis cartos para personal que nunca. O plan da Diputación, hai unha parte, como ti ben sabes, que vai destinada a personal. E temos menos recursos de personal, eso a concelleira de servicios seguramente o pode corroborar, ahora que se vai facer cargo delo. Ten menos barrendeiros que tiña o millor antes outro. Entonces, eso non é capacidade de gobernar. O demais ben dado. Xa digo, se esta campaña lle cae a outro calquera, pero con isto vivimos. Non, eu creo que non. Porque, cando acabe, vamos a estar nas mismas. Entonces, xa digo, eu non son ingenuo, eu apelo á sensatez. E se o goberno quere facer, o fai. Eu creo que hai que, en situacións extraordinarias, facer cousas extraordinarias. É a miña opinión. Eu, polo menos, o faría. Seguramente, como non tedes a presión que volvo a insistir que terían outros, é como o tema de eu non teño constancia tampouco de que pedira desaxuda digo por escrito e como procede aos demais forzos e corpos de seguridade do Estado para o tema de tráfico e demais. Non sei, ao mellor o fixéchedes últimamente, pero eu non a tiña. E eu vos dixen que a fixérades, ou o noso grupo vos lo dixo. É unha forma de axudar tamén, porque ao final, se hai tráfico, se a xente chega, se cabrea, hai malos momentos entre xente, hai malos momentos entre os propios veciños que non entenden a veces algúns, xa digo, eso a min, dende logo, non me importa, hai que entender as cousas que son extraordinarias, pero, home, eu creo que un pouquiño máis de esforzo lle podíamos poñer, eu creo, porque, xa digo, o domingo pasado, os contenedores eran un escándalo, e xa digo, é unha situación extraordinaria, nadie dice que non sea algo que, eu me acordo que eso, pero fixádevos, e só lo digo como anécdota, eu como alcalde que tiño defecto, porque había moitos que, xa digo, destes que se poñen agora a presumir de pobo e só sabían quitarche fotos. Había unha erva, coño unha foto. Había unha bolsa, coño unha foto. O contenedor, os 5 estaban vacíos, pero iban quitarlle a foto que estaba cheo. Eso vivín eu, como alcalde. Entonces, eu teño o defecto de contestar. Claro, eu un día tuve a osadía de decir, home, pois, si están cheos os contenedores un domingo, de agosto, evidentemente, era porque había moita xente, porque había, tamén daquelas había, e non facía falta isto. Claro, ostra, como nos puxeron? A caer dun burro, porque claro, era o tema de tendes que reforzalo, e tendes que tal, e tendes que cual. Claro, tendes, pero non é unha situación extraordinaria como era ahora. Quero decir, eso se pode facer e o debería de facer, e esta moción apunta nese sentido. O outro xa é unha cuestión de goberno que eu vexo que pasan os meses e non se fai. Pero, bueno, eso xa é un problema que abordaremos cando acabe a tal. E un último apunte. Despois, algúns temos un pensamento hacia a empresa, home, sobre todo despois
de haber sido leales, de haber sido responsables, máis que responsables, e despois de asumir competencias que non nos correspondían. E agora, vendo a actitude con algunhas cousas xudiciais que todos sabemos, pois, dende logo, a empresa Aqualia ten un camión que está para eso, e ten un compromiso que tamén está para limpiar, pois facédollo cumplir. E iso digo eu, como Grupo Socialista, porque a mí me parece que é o mínimo que deberían de facer. Vale? Xa que non fixeron o que debían facer antes. Entonces, eso teñen aí, teñen un pequeno camión, teñen tal, e se tamén teñen problemas de personal, pois teránlle que pagar. Son unha empresa ben forte e o poden facer. Entonces, eu creo que esa é outro apunte de cousas que nós valoramos que se poidan levar a cabo. Se o queredes facer ben, e se non o queredes facer, pois de pouco vale, o decía antes Brais, se aprobades ahora a moción e despois non facedes nada desto, porque Brais xa trouxe esta moción, ou Ribeiro en Común xa trouxeron esta moción, non sei se Ribeiro en Común ou BNG, xa trouxeron aquí nestes meses. E ao final non é nada. Entonces, bueno, xa digo, menos vender historias que non resultan e máis accións. Do tema de despois eu tamén farei rogos e preguntas. Aludí a Brais, digo, para adiantarnos xa o debate, para rematar, canto antes, despois. O tema de hoxe de falta de respeto institucional creo que non se pode dar. Eu aí sí que xa non son incauto, eu vou a ser duro ainda que xa no tema de rogos e preguntas, pero eu lendo ahora as cousas e sendo coñecedor de que a xenda de o vicepresidente, creo que é o que veo hoxe, xa non sei o que é unha falta de respeto terrible que se nos avise unha hora antes, como se os demais non tuveramos outras cousas que facer. E ainda encima, despois salgan a decirse cousas contradictorias. Non se dixo, polo menos na páxina do Concello non se fixo alarde do tema, hasta ahora. Non sei se ahora xa se fixo. Pero no de Servicio Municipal de Deportes, sí. Ahora, antes da hora se saliu a colgar que era 1.200.000 euros. Xa pode ser unha obra de cuidado, xa o digo tamén. Non sei que expectativas está deserando, pero 1.200.000 euros, ollo ao piollo, como decía outro. E na noticia que sale en algunha tal, que tamén anduveche de rápidos, xa falades de 650.000, porque claro, é a parte que pon a Xunta. É unha subvención envenenada, pero se decides que a ten a Diputación e que vai cofinanciar, non sei de onde. Eu que son coñecedor dos orzamentos, como ti sabes, non hai en 3 meses licitar, logo falaremos dese asunto, por non entrar noutras historias, que despois non nos levemos as mans á cabeza, porque cando hai falta de respeto, xa teño dito, despois non nos levemos. A estas alturas xa non che estamos para pensar, mira, se non se hacen las cosas, porque son que xogades, é culpa de los demás grupos. Non, os grupos vamos a facer o noso traballo. E o que non se pode facer é que el grupo de gobierno se salte as normas a la ligera. E vos é o que estades facendo con moitas cousas. Anunciar unha historia que non se ten ni siquiera os permisos, manda carallo. Falando mal, manda truco. Ademais de 1.200.000 euros. Total nada. En fin, non é que moleste, ao contrario, pero hai que facer as cousas ben. Non vir aquí a facer o que non se debe. Pero bueno, xa digo, falaremos despois. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Gracias. Como apuntaba Brais, aquí tiña esta moción contemplaba 2 puntos. Pois obviamente no primeiro non podemos votar en contra, posto que, como nos recordou Nacho, é unha aposta a que concurríamos nas pasadas eleccións, polo tanto, sigue estando no noso calendario de ruta ampliar o servicio de limpieza viaria ás localidades do municipio. E, bueno, en canto ao segundo punto, non vou abrir debate, é dicir, non teño, digamos, opinións que me digan que é tan grave, pero, bueno, admito que isto pode ser opinable, admito como un rogo, como unha sugerencia, como unha mellora para
unha posibilidade de mellora e, polo tanto, imos votar tamén a favor e miraremos en que medidas podemos tomar para mellorar o aspecto. En algunha que estou vendo aquí que me recordo, en algunhas desto no dar mascotas sí que estou de acordo contigo, sobre todo cando vas despistada e aí sí que estou de acordo contigo. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Non sei se queren unha segunda quenda, se non, damos quenda de peche para Ribeiro en Común. Gracias. Ben, grazas. Reitero o dito no anterior punto, non? Agradecer que se haya aprobada, pero sobre todo agradecerei cando se leve a cabo. Moi breve, porque, bueno, supoño que todos e todas temos moitas cousas que fazer nestas datas e xa se dixo prácticamente todo. En todo caso, empezo polo que dixo a portavoz do goberno local. O tema de cumprir a normativa de limpeza viaria ou de cumprir outras normativas é algo que lle corresponde aos gobernos, neste caso agora ao voso. É algo que, sobre todo en canto á vixiancia nesta cuestión, leva demasiado tempo agardando a que se leve a cabo. Na anterior legislatura se reforzou a normativa, pero eu non me consta ninguna sanción. Oxalá houbera, non? Pero a mí non me consta. Entón, eu creo que eso sí que hai que facelo. O mellor, supoño que o dixeches polo dos colectores, non o sei, cando dis que non é tan grave, imagino que sí. O dos colectores só é grave, primeiro, cando damos unha mala imaxe, o dixo antes Nacho, onte domingo, había varios colectores dando unha imaxe lamentable. E había outros colectores cerca, bueno, o mellor non tan cerca, pero non lonxe, baleiros. Entón, eu creo que, máis alá, que estou de acordo que se reforce e pedirlle á Diputación que reforce o servicio, estou de acordo, pero ao mesmo tempo o Concello ten que empezar a dar tamén malas noticias e a facer xestión. E multar é facer xestión. E non nos gusta a nadie, a min tampouco me gustaba cando estábamos no goberno, que viñera, non, es que me sancionaron por estar mal estacionado, es que me sancionaron, pois, que queres que lle faga? E falaba moito coa Policía Local e o noso goberno sempre apoiou a Policía Local nesa labor. E creo que isto é análogo, é dicir, ou se empeza a sancionar, porque ao final casi nos está desobrigando a que día a día vayamos subindo fotos de cacas de can. E creo que eso, primeiro, creo que non o quere facer ninguén, pero claro, ao final a fotodenuncia o mellor é o único que funciona, non? Pero creo que, bueno, nos ainda estamos empezando a legislatura, levamos ano e medio, creo que estamos dicindo polas boas. E creo que é bo, e eu creo que sería bo para o voso goberno tamén, que se empezará a sancionar. O mellor tiñades a queixa inicial de 3, 4 ou 5 infractores, pero moitos máis vos lo iban a agradecer. E o noso grupo entre eles, porque é algo que sí que é certo que nos quedou pendente despois de ter reforzado a normativa, a ordenanza, na anterior mandato. Isto por un lado. E por outro, creo que en ano e medio, respecto ao punto 1, tuvestes tempo máis que suficiente para levar a cabo se esa era a súa vontade, se era a vosa vontade. Creo que tuvestes máis que tempo. Agora ben, no orzamento 2024 non o quixestes, preferistes aumentar as partidas de festas, é lexítimo, pero o que non podedes é pretender ocultar ese dato, ou botarlle a culpa ao anterior goberno, como estades facendo sistemáticamente. Non o fixestes porque non quixestes, pero prometestes. Entón, eu agardo, e o dixen no primeiro turno, agardo que aparezca nos orzamentos 2025. E se non, bueno, o noso grupo o presentará como emenda, evidentemente. Por suposto, tedes maioría absoluta, podes estar a aceptalo ou non, pero nos temos que facer a nosa labor, que agora é na oposición, e traendo cousas constructivas e en positivo, que é a nosa vocación. Sin máis, agradecer e reiterar os agradecementos e insistiremos, mellor dito, en que se leven a cabo, que é o que nos importa. Grazas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción.
Queda aprobada por unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto 9, que é moción de Ribeiro en Común para que o Concello amplíe a zona azul á zona da Rúa Ribeiro. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 19 de decembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen, que desde o Concello de Ribadavia amplía a zona azul á Rúa Ribeiro, que o Concello garanta o cumprimento da norma de tráfico, entre outros artigos os referidos ás zonas verdes reservadas para residentes, e se resolvan as solicitudes de tarxetas de estacionamento presentadas no Rexistro Municipal. Se busca unha ubicación alternativa á carga de vehículos eléctricos instalada na anterior legislatura na Rúa Progreso. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común, reservarse para o Pleno, PP, PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas grazas. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, isto é outra das clásicas peticións nesta legislatura. Levamos ano e medio, pero bastante intenso. E sistemáticamente, creo que foi en marzo, se nos prometeu que iba a haber unha nova comisión de tráfico, se nos prometeu que se iban a ter en conta as peticións dos diferentes grupos que presentamos ali, presentamos por escrito, e evidentemente pasou o ano e aquí non houve nin outra comisión, nin se executou, nin se levou a cabo o que ali se falou e acordou por parte dos diferentes grupos, incluídos os da oposición. Entón, é outra vez unha máis sistematicamente actitude, bueno, eu creo que moi mellorable por parte do goberno respecto aos grupos da oposición, que algúns nos tomamos a labor en serio e facemos propostas e facemos o noso traballo para o que fomos electos e traemos aquí peticións para que se mellore o noso povo. Entonces, está moi ben que se diga sí, se prometan comisión, se prometa que se vai a aceptar, se prometa todo e ao final nada de nada de nada. Entonces, creo que xa fixemos e o seguimos a facer mostras máis que suficientes da oposición leal que estamos a facer. Propostas en positivo, non fixemos ainda ninguna fotodenuncia e iso que xa advertimos que algunhas tiñamos, pero creo que estamos noutra fase. Pero se insiste nesa unilateralidade, bueno, evidentemente, pois todo se pode ir enturbiando, agardemos desde logo que non. E evidentemente, cando no anterior mandato ao grupo de coalición que formaba o goberno anterior implementamos unha medida que era bastante novidosa, que hubo que facer moita pedagogía. Desde logo os grupos da oposición, o grupo do PP non fixo nada a favor nin botou unha mau, ninguna. Mais ben, mandou aos seus hooligans a decir auténticas barbaridades nas redes sociais contra o anterior goberno e a medida que agora se queren acoplar. Entonces, eu como me gusta ser optimista e positivo, pois benvidos sexan a esta nova realidade, que a zona azul foi boa. Ben, pois por eso traemos esta proposta para que se continúe a zona azul tamén donde hai comercios e hai negocios e tamén necesitan e hai un problema de estacionamento. A diferencia vai a ser que, inda que non o pida este goberno, seguro que os grupos da oposición nos ofertamos, seguro, polo menos pola nosa parte, dispostos a colaborar e a apoiar públicamente tamén que se leva a cabo esta cuestión. Por eso traemos esta moción. Creo que chega tarde, pero, bueno, si se leva a cabo, pois benvida sesa para o vindeiro 2025. O noso apoio vai ser público, si se decide levar a cabo por parte do goberno. E se se espera outro ano máis, bueno, evidentemente, o que ten que esperar o goberno de Ribeiro en Común, evidentemente, son críticas, como non podía ser de outra maneira. Agardemos, evidentemente, a opción A. E, por último, nos seguimos votando en falta xa non só unha comisión. A min eso xa me dá bastante igual, porque xa ha chegado un momento que xa todo cansa pedir cousas. O que sí, volvo a decir, é que pedimos, igual que o dixemos no anterior punto, que o goberno comece a xestionar. E xestionar significa ordenar o tráfico. E se hai coches en cadena mal estacionados, que non se mire para outro lado, porque a ninguén lle gusta multar a ningún veciño. Aos anteriores gobernos tampouco, pero chega a haber caos de tráfico en Ribadavia.
caos que, de alguma maneira, se aminorara. E non falo antes, por suposto, do Nadal, non estou falando do Nadal. Pero o Nadal pasará e volverá ao caos ordinario. E iso é o que non pode ser. O igual que non pode ser que non se cumpla a normativa de tráfico, donde hai xente que sistemáticamente en plazas do casco histórico que está prohibido estacionar, non digo parar, que eu apoio que se pare 10-15 minutos, porque, bueno, os residentes teñen que facer vida. Estacionar toda a noite, día, horas, para ir xantar, botarse a siesta casi, e sistemáticamente ocupar vía pública, que estamos a decir que hai que cuidar o casco histórico, a zona monumental, e hai xente que sistemáticamente aparca ali. Incluso turistas. É que isto é alucinante. Igual que a zona verde. A zona verde ou tes a tarxeta ou tes unha solicitude feita. Todo aquel que non teña a tarxeta nin a solicitude feita debe ser sancionado. E máis se ten un coche de alquiler que claramente é un turista. Unha de dúas, ou se cumpla a normativa ou se cambia por parte do goberno, que ten maioría absoluta para cambiar a normativa. Pero iso chamase xestión. E é o que non nos ten acostumado o goberno, os grupos da oposición, nin os cidadáns. Entonces, máis alá de que xa levamos ano e medio sin resposta para moitas solicitudes de tarxetas verdes, o mellor compre unha reflexión ao respecto. Miguel, estou comentando a ti, que creo que levas esa competencia. E se non, evidentemente, volvo a ofertar o diálogo para esa comisión. Non vades estar sós se queredes reforzar estas áreas. Digo públicamente, non digo no goberno. É así. Creo que é unha boa... E se non estades a favor, evidentemente, pois tedes aquí a maioría absoluta. Quen é tráfico? César? Mariluz? Que as comisións viña Miguel, perdona, non... foi ahora no cambio. Vale. Vale, que como viñan as comisións... Bueno, en todo caso, forma parte do goberno. Antes viña Miguel e o de servicios, Miquima, ahora supoño que alguén te acompañará a ti, Mariluz. En todo caso, pois mira, máis ao meu favor, unha nova oportunidade para darlle un xiro ao que se fixo este ano e medio e todo o noso apoio para leválo a cabo nestas pautas que aquí establecemos e no traballo xa previo realizado en marzo do 2024. O sea que aí, se tedes esa valentía de xestión, o noso apoio va de lo ter. E se non, evidentemente, xa dimos demasiadas oportunidades e evidentemente, o mellor o único que funciona é a fotodenuncia. Pero que antes, cando había un negocio na Praza de San Xoán que houbera coches estacionados, se podía entender. Pero que agora que non hai ningún negocio ali, é incomprensible que haxa coches estacionados, desde o meu punto de vista. E xa aproveito para decir que queda horrible o posto que se puxo na Praza de San Xoán, de verdad. Aí merecese unha decoración como había cando estábamos no goberno, unha casiña, unhas luces, unha iluminación de Nadal. Non desde o meu punto de vista, de verdad, todo o mundo se ten dereito a ganar o pan e me alegro que ese posto este en Ribadavia, pero creo que a ubicación que lle deu o goberno non é adecuada. Aí na Praza de San Xoán queda horrible. Entonces, bueno, dito eso, a ordenación do tráfico no casco histórico urxe, a interlocución cos comerciantes da Rúa Ribeiro e cos veciños para levar ali a cabo a zona azul urxe. Evidentemente, antes de aplicalo, entendo que hai que facer o diálogo. E agardemos que o goberno tamén conte cos grupos para o tema. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Quen dá para o BNG? Bueno, pois sí que é verdade que cando se empezou a falar da posible implantación da zona azul e da zona de residentes, pois bueno, era unha novidade, pero con moitas cousas os gobernos, como sempre decimos, hai que atreverse a ver como funciona. Eu creo que está funcionando ben, sobre todo durante o ano, porque pois agradecenos os comerciantes, o din, e a xente que ven, porque sempre encontra máis sitio para aparcar. Como se demanda aquí negocios da Rúa Ribeiro, tamén entendo que o poidan demandar, porque hai veces que queres ir a un comercio, bueno,
O problema, queremos aparcar o máis cerca posible. Ben, porque hai xente que non pode ir cargada, ou porque non lle apetece andar, ou porque non pode. Entón, pois, entendo que tamén negocios que estén na Rúa Ribeiro, pois, que o soliciten e que se poida facer, se hai en algún momento capacidade de facelo nesa rúa tamén. En canto ao que se refire ás zonas verdes reservadas para residentes, eu creo que a maioría dos residentes sí que saben que eso funciona así e sí que a maioría dos residentes ou teñen a tarxeta ou que non a ten que sabe que a pode solicitar. Non sei que cantidade de solicitudes de tarxetas hai agora mesmo que se poidan tramitar ou que non se poidan, pero eu penso que a maioría da xente que ven así de paso por Ribadavia ou se fai o avión ou quere respetar as normas no pobo ou na vila ou na cidade onde vive, pero cando vai a outros sitios que lle dá igual. Montarse encima dun volardo, montarse encima dunha acera, aparcar no casco vello, aínda que non se poida. Entonces, por iso digo que é moi complicado, pero sí que estou de acordo que evidentemente que hai que respetar as normas de tráfico e as sinalizacións, porque para eso se fan, incluído nos mesmos, como digo, e facelo porque senón xera tamén, se ti sabes, home, eu nunca, se vexo un veciño e coñezo o seu coche, está mal aparcado, nunca chamo e digo, mira, ven multar aquí, pero eu creo que todos somos conscientes de cando estamos facendo as cousas mal e cando as facemos ben. A xente que ven de fora, a veces teño as miñas dúbidas de que realmente o que dir, bueno, pois agora eu necesito aparcar aquí e aparco. O que dis da alternativa da carga de vehículos eléctricos tamén xa se falou en varias ocasións, en varios plenos, de que non está funcionando, polo que eu sei, e de que se non pode estar aí, pois que se lle busque outra ubicación, porque eu creo que tamén, aínda que non hai tanta demanda, cada vez moita xente está optando por os vehículos eléctricos, e bueno, ter unha carga ou alternativa de facer unha carga é importante. Sabedes que tamén no seu día o BNG chegou a demandar que se poidera facer unha máquina para expender en lugar das tarxetas, que non sei que nun momento se fixeron 5.000, despois se volvera a facer un número importante, non sei se siga habendo demanda de xente que as pide ou de xente que as ven pedir ao Concello ou aos establecementos, pero sí que moita xente pregunta cando... A xente pregunta, aquí como é, isto como funciona? Entonces, pois, bueno, da máquina sería costoso, ou non sei se estropean moito tal, pero tamén sería unha solución para eso. E, en definitiva, pois nada, pois, decir que tamén o voto vai ser favorable, porque creo que tamén algo bo para Ribadavia. Grazas, Maite, que anda para o Grupo Socialista. Sí, ben, está ben explicado toda a moción, como nos contou Brais. A zona azul foi aprobada no anterior mandato por o Partido Socialista e Ribeiro en Común, así como a zona verde do casco histórico. O obxectivo era descongestionar ou mobilizar os vehículos aparcados que levaban toda a mañán, toda a xornada, sen moverse do estacionamento e facilitar o aparcamento, pois haxa unha rotación dos coches estacionados. Unha iniciativa que tuvo moi boa acollida, tanto por parte dos establecementos comerciais como dos veciños das parroquias que viñan a Ribadavia pois a facer xestións ou a facer compras. Ademais, o goberno anterior de Ribeiro en Común e PSOE compaxinámolo coas 2 horas gratuitas do parking do aparcamento municipal que o noso goberno mantivo para facilitar as compras no comercio local. E o Partido Popular, recórdolles que en plena campaña de Nadal o reduciu a 1 hora. Entón, que se leve a outras rúas onde é máis complicado tamén o aparcamento no mesmo sentido, é algo que vai favorecer esas zonas e dará a mesma facilidade para topar onde aparcar. En canto a normativa ao cumplimento da normativa de tráfico, porque estamos a
ter moitas queixas de veciños do casco histórico e da Rúa Progreso tamén, que se faga cumplir, porque, bueno, estamos, como ben dit Brais, a ver fileiras de coches mal estacionadas e a mala xestión do cumprimento da normativa é necesario tamén que se faga cumplir para, como estamos a ver, para evitar estes coches, vehículos mal aparcados, porque tamén, polo que nos chega, e tamén o limos en redes, a xente que ven de visita a ver o tema da iluminación, saben que non hai guindastre en Ribadavia, e, bueno, abusan da situación. Polo que, volvendo ao que comentaba Nacho na anterior intervención, en situacións excepcionais, pois poderíase contratar unha grúa, un guindastre, pois para tomar medidas en situacións nas que haxa pois vehículos mal estacionados pois que sean sangrantes, que se vexa que son xente de fora que abusan pois do tema. Tampouco axuda que na entrada da Praza Maior que este o sinal de prohibido circular en casco histórico ou aparcar, que é zona peonil, leva moito tempo sen colocar na entrada da praza este sinal. Eu creo que a normativa viaria xa vai implícito que non se pode estacionar nin circular a non ser que sea residente, pero que a xente que ven de fora non ver o sinal, pois o sinal que non ve que non se poida transitar por esta rúa da entrada da Praza Maior. En canto ao estacionamento de carga-recarga de vehículos eléctricos, pois que se faga algo para desbloquealo, porque foi unha inversión importante. A competencia non era nosa do Concello, pero nas mans vosas está pois que se desbloquee, porque, como digo, a inversión foi importante e ter esa maquinaria ou esa plataforma aí aparcada, ao mellor estropeándose, pois é unha mágoa. Nada máis, o noso voto vai a ser favorable, non pode ser de outro xeito. Moitas grazas, que anda para o Grupo Popular. Gracias. Nos imos votar tamén a favor. Respecto ao punto 1, bueno, pois como tú ben dixeches, estudiarémolo, daremos conta aos establecementos, a todas as persoas que podan estar implicadas para intentar coñecer a súa opinión, e o resto tamén a Comisión de Tráfico deixádeme que me poña un pouco o día con Miguel, e a intentaremos convocar canto antes. E no do punto 3, a verdad, xa temos dous puntos máis ou menos pensados. Estou á espera de que se descongestione un pouco o servicio de electricidade para mirar cal pode ser o máis fácil ou o máis viable. Por lo tanto, nada máis. Gracias. Moi ben, non sei se van querer unha segunda quenda, se non, van querer unha segunda quenda. Non, quenda de peche para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Reiterar o agradecemento a que se haya aprobada e reiterarei cando se leva a cabo. Moi rápido. Primeiro, o punto de carga eléctrica, me gustaría saber, o noso grupo polo menos, se por parte do Goberno se fixa algunha xestión na Consellería, na AXI, que é a titular da vía, e a que a Administración que lle transmitiu ao Concello a súa mala ubicación ou que se puxera en outra. Creo recordar que se iba a facer unha alegación ou se iba a facer unha interlocución. Non sei se este Goberno o fixo así. En todo caso, eu son defensor de que este aí ubicada, pero se o Goberno considera outra, pois benvido sexa. O importante é que este en funcionamento. E o digo porque no anterior mandato o Partido Popular na oposición trouxo aquí unha moción cando apenas había, eu creo que nin había cero demanda de coches eléctricos en Ribadavia naquela altura, polo menos matriculados, de que se rebaixara o imposto a estes vehículos. Entón, non ten sentido que o PP na oposición fixera este tipo de iniciativas ou mandar a prensa fixera moito ruido con esta cuestión, e ora que está no Goberno e hai
hai demanda real. Ahora sí hai coches eléctricos en Ribadavia. Teñamos un punto eléctrico público sin funcionar, porque o goberno local de Ribadavia non fixo as súas labores. Entón, eu insisto, reitero que se faga, insisto, ou fan unha alegación a AXI ou buscan outra ubicación alternativa, pois dentro do aparcadoiro ou nunha vía que sea de titularidade local. Sea como sea, as opcións son as que son. O que non ten sentido é que o Concello, o Goberno, non faga nada. Isto sí que é a única opción non posible. Respecto ás tarxetas azuis, a única labor que fixo o Goberno é reeditar unha nova edición. A min pareceme ben. O digo porque me acordaba perfectamente da petición que facía Benegai. Creo que tamén, non sei se o PP tamén a fixo, pero Benegai seguro que a fixo porque me acordo. E a resposta nosa no goberno vale tamén na oposición para xustificar neste caso ao goberno do PP. E é que esas máquinas traen un custe alto de mantenimento, averías constantes e ao final é bastante máis caro. E o funcionamento que o anterior goberno implementou, eu creo que é o normal en moitas vilas, cada vez máis vilas o teñen, e creo que calquer usuario solventa o problema rapidamente. É a miña opinión, non? Entonces, bueno, isto respecto ao tema. Pero a min o que me segue preocupando é a falta de xestión por parte do goberno respecto a ordenar o tráfico, a ter esa iniciativa e, sobre todo, a que se faga cumprir a norma. Porque se o Concello non respeta a normativa, estamos vendo o que está pasando, que cada vez hai máis infraccións, hai máis incumprimento, cada un fai o que quere, e iso repercute negativamente na calidade de vida, porque eu a veces, creo que nos pasa a todos, tensiona transitar polo centro de Ribadavia. Entonces, bueno, eu creo que estamos a tempo de evitalo en favor de todos. O teño como rogo tamén, pero eu pediría, non sei, outra pregunta que lle fago ao goberno, se destinastes o parque do campo da feira para aparcamento alternativo durante todo o Nadal, se é así, na realidade é o que está pasando, e eu recordo que é un parque, unha zona verde, e creo que non é a mellor zona posible. Xa está abaixo para autocaravanas e está cheo de coches, e creo que perxudica bastante aos autocaravanas, aos visitantes e tamén aos veciños que usamos, que tamén o usamos. Entonces, bueno, este é un rogo que reiteraría ali, pero como estamos a falar de tráfico, creo que era pertinente. Reiterar os agradecementos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto, que é o punto 10, mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? Non hai, grazas. Punto 11, rogos e preguntas. Ten en primeiro lugar a palabra Ribeiro en Común. Ben, pois, justamente reitero esta que acabo de facer, non? De que o parque público do campo da feira non é un aparcadoiro, é unha zona verde. Xa o compatibilizamos coa área de autocaravanas e estamos dando, desde o meu punto de vista, unha mala imaxe e, ademais, estamos perxudicando tanto as autocaravanas como os veciños que usan esa zona verde. Eu pediría que se reforce a sinalización de que aí non se pode aparcar, que é un parque, e, evidentemente, trasladarlle esta petición á Policía Local. Trasladarlle tamén a petición á Policía Local por parte do Goberno de que a Praza de San Xoán ou a Praza do Serrallo non son parkings tampouco. E unha cousa é parar puntualmente porque alguén vai a un comercio ou algo moi puntual, é entendible, e eu eso defendo. É dicir, tú podes defender para ir facer un recado de 10 minutos, de 5 minutos, ou ir coller o pan, 1 minuto che leva. Eso é normal. O casco histórico, ademais, para turistas tamén ten que estar para veciños e para negocios. E, polo tanto, os coches teñen que estar a pasar por ali. A mí eso non me parece mal. Pero cuidando o seu espírito peatonal. Nos presentamos no seu día por escrito, ademais, unha pregunta para saber
cal era a causa do afundimento da calzada na ponte de San Francisco. Non sei se nos respondeu. En todo caso, creo que, e outro rogo que reitero, que se cumpla a moción de Río Común, pola cal pedíamos que a Consellería de Infraestructuras, igual que acaba de facer na ponte que quedou bastante ben de Leiro, do Concello de Leiro, bueno, nos, ao mellor non somos para algúns máis que Leiro, o que eu teño claro que menos non somos. E é máis, esa ponte de Leiro eu creo que é titularidade local, mentras que a de San Francisco é da Xunta. É unha calzada da Xunta. Entonces, é o colmo do colmo do colmo que a Xunta veña a arranxar unha ponte que é dun concello e non arranxa a súa. É que é o colmo. Podémosla adornar e quedou moi bonita, certo. Pero, joa, eu creo que estamos vendo. Esa ponte necesita que a Xunta bote mau dela e faga unha rehabilitación integral. En todo caso, bueno, a nos queda reiteralo todas as veces que faga falta. Non as pedimos agora, pero sí que nos gustaría que se nos traslade o correo electrónico ou para as seguintes, se pode ser antes das seguintes comisións, as contas de Nadal, o cómputo xeral, pero tamén o pedimos, non sei se vos lembrades no anterior pleno, as contas da campaña, do que costou a campaña do concurso Ferrero Roset, máis que nada porque eu creo que é algo público, é diñeiro público, a todas luces, nunca mellor dito, seguro que ben investidos, ninguén o vai a poñer en dúbida, pero creo que é boa a transparencia. Non sabemos se se van, cantas alegacións lle consta ao goberno que se van a realizar. A nos constan que algunhas de RPT, perdón, estou falando, a nos consta que algunhas sí se van a facer. Nos constan tamén que o goberno está rectificando na liña que apuntou o noso grupo no pleno deste debate. Si se confirma, pois agradeceremos esa rectificación e se non, pois evidentemente seguiremos insistindo que o diálogo sempre é o mellor camiño. Reiterar tamén o presentaremos como emenda se así non o inclúe o goberno nos orzamentos 2025. Se nos dixo que para xaneiro íbamos a ter un borrador. En todo caso, o que sí que pedimos, e un rogo que facemos tamén, é que o goberno rectifique a súa política na aula de teatro e, evidentemente, o que se pediu naquela moción conxunta de Río Común e BNG, ou nesa petición conxunta, mellor dito, de que se volva a sacar público, tal e como se acordara coa anterior profesora, porque a realidade e os números deixan claro a nefasta xestión que fixo o goberno desta cuestión. E é que se pasou de alrededor de 75 alumnos a 25, 50 menos. Entonces, eu creo que rectificar a veces casi sempre de sabios, pero neste caso seguro de sabios. E creo que teñen a oportunidade no orzamento 2025 contemplar esa posibilidade de sacar o concurso público. A anterior profesora pode optar, se quere, e se non quere, creo que todos sabemos o custe real desas aulas é moito maior e creo que vai a repercutir novamente en que o alumnado volva a aula de teatro. E, por último, reiterar os rogos do pleno pasado, que na súa maioría non se cumpriron. Seguiremos facendo preguntas por escrito, pero o que sí só adiantei durante o pleno, tamén o PSOE o fixo, reiterar que os grupos da oposición, inda que non temos tarefas de goberno, tamén representamos a veciños e a veciñas. E creemos que, de verdade, o respeto institucional tamén se demostra convocándonos en tempo e forma a certas reunións. Podemos ir ou non ir, pero se nos debe convocar. Se nos debe tamén informar. Non pode ser que representantes veciñais e cidadáns non se enteren que a prensa primeiro diga 1,5 millón, 1,200,000, despois 600,000,
que non se nos diga de onde vai salir a financiación, que despois se diga que a Diputación. A nós nos xenera dúbidas, aos veciños les xenera dúbidas, eses veciños nos trasladan as dúbidas aos diferentes grupos, non só o goberno, e, evidentemente, non temos nada que decir. Por moito que asistíramos hoxe ou non á reunión, os que puderon asistirían, e os que nos era imposible nunha hora conciliar imposible, pois, bueno, eu creo que non é formas. E agora ben, coincido co que se dixo en comisións informativas os xoves de fai casi 2 semanas. Bueno, creo que a transparencia tamén é importante. A nós nos gustaría saber, ademais do que vai aportar a Xunta, quen vai aportar o demais. Nos gustaría saber se hai os permisos pertinentes, e isto son preguntas que estou facendo ao alcalde, se hai os permisos pertinentes para acometer esa obra. Oxalá sea así. É unha pregunta que fai o noso grupo. E nos gustaría saber se a Deputación é real que a Deputación vai a financiar a outra parte, e nos gustaría saber tamén se, da mesma maneira que no anterior, en 2023, para un investimento no pabillón da Deputación, Ribadavia perdeu unha partida importante como era o do asilo, se outra partida que lle toca a Ribadavia para outra obra, para outro investimento que a Deputación tiña comprometido con Ribadavia, tamén se vai perder e se vai trasladar a esta obra. Son, eu creo que 3 preguntas que toda a ciudadanía, non só os usuarios do pabellón, toda a ciudadanía nos está trasladando, polo menos ao noso grupo, e me imagino que o goberno tamén. Entonces, eu creo que esas preguntas habría que respondelas públicamente. Non só subir a veces información importante, pero na súa maioría información superflua e totalmente, bueno, valeira de contido moitas veces nas páxinas do Concello. Non pode ser. Tamén hai que dar información real e que interesa. E a veces hai que tamén avisar de que hai cortes de agua o día de Noiteboa, na rúa Estrada de Filgueira. E non pasa nada, non pasa nada. Porque a ver se vai estar as redes sociais só para as fotitos. Creo que non está ben. Ningún simple bando tampouco se fixo. A Cualia ni está ni se le espera, pero o Concello somos unha administración e temos que somos o último responsable na cuestión. Entonces, esta política de redes sociais, creo que diferentes grupos e durante moitos plenos estamos manifestando o noso malestar. Pero, jová, é que a veces se chega ao auténtico superfluo. E tamén a veces hai que dar malas noticias que non é culpa do goberno que algo rompa, pero hai que decirlo, Ben, sin máis, moitas gracias, e ahora sí, cambiar o tono, agardar un bo 2025 para todos e para todas, con honestidade e sinceridade o digo, e sobre todo tamén para os nosos veciños, non só para nós. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Pois tomamos nota dos rogos, que a maior parte do que se plantearon foron rogos, e tomamos nota dos mesmos, e vou a comentar sobre isto último que se falaba en referencia ao tema da obra do pabellón e demais, decir un par de cuestións, porque entendo que si se fixeron unhas preguntas claras que vou a responder, pero en primeiro lugar falar do tema do respecto institucional. Eu creo que con absoluta franqueza xa mañán lles dixen, e ademais aquí sí que é un erro que eu asumo, porque é única e absolutamente imputable a min, porque non, bueno, pois por diferentes razóns, a verdade é que se me esqueceu, pero non só avisalos a vostedes, sino que lle poden dicir os meus propios compañeiros que os avisei a eles tamén hoxe pola mañán. Olvideime, pois que lle vou a facer? Foi un erro que cometín e que o asumo, pero que ademais xa llo digo, a eles mesmos aviseinos hoxe pola mañán, por un WhatsApp, e que o poden comprobar, si queren, hasta llo facemos ver. Entón, sí que é unha cuestión absolutamente imputable a min, e recoñezo o erro, evidentemente non debería ter sucedido, e eso sí que o asumo a crítica, porque é certo que é un erro que cometo e que non se debería haber cometido. Dito isto, eu agradezo que quen puidera acercarse se acercara, que non evidentemente entendo que dunha hora para outra pois é normal que todo o mundo temos cousas que facer e non podemos asistir ás veces a unha reunión ou a unha actividade, pero xa digo, é unha cuestión que asumo absolutamente ese erro, porque sí que é un erro que cometín por despiste, que me esquecín.
hubo unha cuestión que ao final foi o que provocou todo isto, que en principio esa visita, cando se me avisa inicialmente, estaba prevista para o venres pasado, pero a última hora se cambiou o Consello da Xunta para o venres e me avisaron do tema do luns e despois meteuse un fin de semana e despisteime, sinto moito, eu tiña o correo, vin o correo, despisteime e esa é a cuestión, non é outra, para nada pretendía ser unha falta de respeto institucional, ni moito menos, que pídolles disculpas, xa digo, por esa cuestión que asumo como erro propio. Despois, sobre as preguntas, o tema da... A ver, a financiación, como vostedes saben, aquí non se oculta nada, nos recibimos unha subvención, vostedes teñen acceso ao documento polo cual a Xunta nos conceda a subvención, no que xa ven marcado o importe da subvención, que eran 653.000 euros e que é un 50% do total da actuación, co cual xa saben que o total da actuación é 1.200.000 e pico euros, vale? Entón, a Xunta financia ese 50% a través da línea de proxectos estratégicos, que son 20 proxectos en toda Galicia, os que se financian por esta línea, e despois, lóxicamente, hai que poñer outro 50%. Aí foi onde negociamos coa Deputación pois ese, bueno, que colaboren na financiación. Lóxicamente estamos aínda pendientes de asinar o documento, pero a financiación que vai a chegar á Deputación van a ser 500.000 euros, co cual o resto, que son 143, me parece, os vai a ter que poñer o Concello de Ribadavia. Vale? Esa é unha financiación a 3 partes da obra. Despois, en referencia ao tema de permisos, estáse tramitando todo o necesario, lóxicamente, e a idea, dicía antes Nacho, non están nos orzamentos da Deputación eses cartos, porque, entre outras cousas, cando nos chega a resolución, pois o orzamento xa estaba pechado, pero o compromiso é que eses cartos se van a introducir na modificación de crédito. Ademais, se van a introducir na modificación de crédito en 2 anos, 250.000 cada ano. Ese é o acordo verbal que temos, que hai que trasladar a un documento, lóxicamente, que teño co presidente da Deputación. Entón, con esas condicións, e falado coa intervención, nos permiten executar, o sea, facer a licitación da obra, lóxicamente, cando teñamos o documento asinado, co compromiso da Deputación, porque, aparte que a Deputación achegue no ano 2026, a través de modificación de crédito no ano 2026, se podría cubrir por intervención, o sea, desde intervención nos dicen que podemos cubrir con operación de tesorería. Esa é a fórmula que se vai a levar a cabo para facer a obra. Por lo tanto, nós, pola nosa parte, transparencia absoluta, nos entendemos que é unha actuación que é necesaria e que vai a mellorar unha instalación. Ademais, esta actuación vai tamén da man con outra cuestión que xa falamos moitas veces tamén neste pleno e que vostedes entendo que xa poden albiscar de algún xeito, que é que, lóxicamente, temos que valeirar o almacén, que a día de hoxe é almacén municipal, e isto, lóxicamente, vai da man de outra cuestión que é a necesidade de unha nova ubicación para todo ese material, que é o que falamos sempre, de unha nave para o Concello, que faga tamén de base do servizo de emerxencias, etc. Todo isto son, digamos, actuacións que van vinculadas. Nos vamos, para poder levar a cabo esta actuación, temos que valeirar eso, xa temos un acordo de aluguer dunha nave, estamos rematando, creo que a principio de ano, non, Miguel, estará listo, porque, lóxicamente, o propietario da nave tamén está facendo un acondicionamento para que nos permita facer o uso xa dende o primeiro día, e aí se porá unha nova base do GES, porase todo material, vehículos, etc. Todo o que hasta ahora estaba no pabellón, quedando esa zona libre, e iso é o que nos permite facer esta reforma e esta ampliación do Polideportivo Consello. Vale, xa digo, transparencia absoluta e damos toda a información que temos sin ningún problema, porque, lóxicamente, non hai nada que ocultar, isto é unha administración pública e eu creo que o que facémolo sempre polo beneficio e o interese común da veciñanza. Me permite, alcalde, primeiro, agradezco ya a resposta. O que sucede que estas formas de convocatoria, cando ven un conselleiro, están sendo reiteradas e xa son vostedes reincidentes. Eu creo o que acaba de explicar, non sin máis polémica que ixa, pero a realidade lle recordo que son reincidentes. Segundo, tamén fixe unha pregunta respecto aos fondos da Deputación. Ahora se sabe que vamos a ter que facer unha operación de tesorería.
Isto acaba de dicilo vostede, eu non o sabía. Fixen a pregunta e lle agradezco a resposta. Vale, entón, isto que hai que dicirlle tamén á ciudadanía, que o Concello vai facer unha operación de tesourería para financiar esta obra. E por último, fixen unha pregunta que era, claro, non, bueno, é un... Deado non é, a ver, estoulle dicindo que a Deputación vai a financiar 500.000 euros de actuación. Si, a 2 anos. Claro, 500 anos. 500.000 agardo que se fixo, por exemplo, na obra do campo do Xestal. Sí, bueno, foi diferente. Daquelas a Diputación teña maioría absoluta e había certa estabilidade na Diputación, entonces non había cambios posibles. O digo porque non creo que pase, de verdade o creo. Pero non quería decir iso. Fixen unha última pregunta que era si estes 250.000 en 2025 e eses 250.000 en 2026 que vai aportar a Diputación, si menoscabe ou repercute negativamente en outros investimentos de Ribadavia. O digo porque non é unha pregunta malintencionada, é que a experiencia en 2023 é que sucedeu isto. Entonces, por iso eu creo que estou obrigado a dicilo. E recordo unha cousa, o noso grupo, e creo que vostedes son conscientes, porque é un problema que leva anos existindo no pabillón, o seu problema principal é a cuberta e o tellado. Porque aquí chove moito, inda que estes anos, fai 2 anos que non chove moito, aquí chove moito. Entonces, eu, inda que o refrán di o contrario, eu esta obra empezaría polo tellado. Eu o que faría. En todo caso, bueno, o orzamento, a subvención veu, e, sin embargo, a mí me parece un orzamento moi grande, de verdade, moi grande, para as necesidades que ten este municipio tamén no campo de deportes. E creo que destinar casi 1,5 millón á parte inferior, bueno, eu faríao de outra maneira, pero esta é a miña valoración e xa valorarán os demais grupos e a ciudadanía. En último caso, o de tamén non advertir, e creo que sería o máis honesto por parte do goberno, non advertir que faltan os permisos, creo que sería honesto decirlo, porque o mellor nos atopamos cunha sorpresa de que os permisos se ralentizan e non chegan ao trimestre que fai falta. Espero que non, por suposto, espero que non. En último caso, agradecer a resposta e reiterar os vos desexos para 2025. Moi ben, moitas grazas. Que anda para o BNG? Ben, bueno, algunhas cousas as preguntou Brais, como ahora falar, pero creo que non falaches nada, porque eu tamén preguntei na anterior, non sei se foi comisión ou pleno, se había algunha alegación, de repente se dixo que non. Por eso, para que aclares, porque eu tamén sei de... Sí, perdón, é verdad que se me pasou. Temos constancia de que se van a presentar dúas, pero que é unha cuestión que xa habíamos falado, e o sabe a Concelleira de Cultura, cos propios traballadores, incluso antes de que a RPT viñese a pleno, que pasa que xa estaba dictaminada pola comisión, xa en todo momento estaba, digamos, consensuado con eses dous traballadores. Vale, tamén me parece moi triste que a nosa aula de teatro pase de 75 alumnos a 25. Entonces, tamén, sumarnos a que por algo hai que plantexarse e reflexionar de por que estas cousas están a acontecer. Cando algúns grupos xo viñemos como, por así decirlo, avisando, porque é unha pena, porque era unha actividade na que participaban nenos de diversas edades e incluso grupos de adultos. Entonces, hai que replantearse tamén esas cousas. E en canto, máis ben, máis que rogos e preguntas, estou facendo apreciacións por o proxecto que estades comentando, que efectivamente é un proxecto de gran envergadura. A mí me preocupa a ubicación do pabillón, porque é como a todo, casi todo que se construe no seu día, bueno, é verdade, non pode pasar en 25 anos, pode pasar en 30, pero estamos nunha zona como está a nosa piscina, como está o noso ambulatorio. Eu creo que no seu día se fixera un proxecto de cidade deportiva en algunha outra zoa
incluso creo que enfrente do Xestal, creo que quedou aparcado tamén así, non bipartito, sí. E, bueno, sí que, por suposto, é interesante ese proxecto que se vai facer porque a zona, como se explicou, a zona de abaixo vai cambiar bastante para favorecer, eu penso que tamén aos usuarios e a xente que bueno, tamén me alegrei de que estemos nunha cifra importante agora de usuarios, entonces tamén decir que é importante. E, pois, en canto á campaña que estamos agora, de tanto de Nadal como dos bombóns, o que sempre se dixo, que non estamos preparados, nin en relación á hostelería, nin ao hospedaje, nin a nada. Claro, non temos unha culpa a Ribadavia, pero a xente de moitos negocios dice que está estresada, que está desbordada, pero tamén é unha boa oportunidade para contratar a máis xente e darlle traballo a máis xente, porque de aí salen camareros, de aí sale o que vende máis carne, de aí sale o que vende máis peixe, de aí sale o que vende máis pan. Entonces, eu creo que realmente é unha oportunidade moi boa que teríamos que aproveitar todos os que vivimos aquí e a xente que ten un negocio. Cando é así parece que moita xente é reticente, entonces tamén desde o goberno, incluso desde toda a corporación, deberíamos facer unha pequena reflexión sobre eso. E por a miña parte tamén nada máis que desexarvos mañán remata este ano, 2024, e que o 2025 este cheo de saúde e de cousas boas para todos, que realmente o máis importante é, por suposto, que moitos proxectos se poidan levar a cabo e cumplir, e moitas mocións que traemos aquí. Bo ano a todos. Igualmente, moitas grazas, Maite. Quenda para o Grupo Socialista. Bueno, primeiro, unha pregunta. Se algún día se ten pensado rematar a Ponte da Veronza, o digo porque a nós xa nos pedían, é que eu de verdad, eu estou para ben, eu teño vos que reconocer que esa é unha virtude que tendes. Eu recordo aquela noite como se fose hoxe. Houve unha arrollada que non se recorda. A ponte caeu en 5 minutos, pero así, non caeu máis porque algúns tomamos a decisión, controvertida ou non, os analistas deste pobo dixeron que non se podía haber feito así, pero botamos un montón de pedras que fixemos por urgencia e todo isto para sustentar os pilares. Polo visto, pois se acabou conseguindo que polo menos parte desa infraestructura quedara en pé. Bueno, o día seguinte, de que isto pasara, xa se pedía que se reconstruíra. Aquí os analistas e os estes todos que están aquí no povo que ora calaron, xa me pedían a min eso. Home, eu, de verdad, a pregunta fago, xa non sei cantas veces a fixemos, pero se algún día se pensa rematar. Porque a ponte, en realidade, parece que non se fixo nada nela. Entonces, non sei, poñerlle, como se tiña pensado, unha iluminación que se permita, un algo que tal, algo que poña en valor un montón de cartos que se gastaron aí. Porque, senón, temos un vallado ali, desde fai, perto de 2 anos, nadie mirou para ela, a nós, eso sí, esa é a primeira vez que se nos chama con tal, para, claro, consultar si queríamos A ou B, para que se vos poñen, se non lle gusta a xente, pois que ter con quen compartir as culpas. Hai que asumir as cousas, non é deixalas aí, ala, a ver que pasa o tempo, que nazca, aquelo parece un bosque, xa cheo de tal, as pedras no mesmo sitio. Eu, de verdad, me parece unha falta de xestión terrible que non soportaría ningún outro goberno que estuvo aquí. Ningún, de verdad, o digo sinceramente, sería, aquela ponte era máis importante do mundo. Eu o digo, ademais,
con certo tono de ironía. Parece que era o gran problema do povo. E ora a ponte non lle importa nin os defensores da ponte, que non son de dereitas, tamén o digo, algúns desapareceron tamén do mapa, non son de dereitas, pero, Dios mío, tanto que había que proteger esa ponte e a tendes completamente abandonada. Eu, sinceramente, a ver se a rematades. Xa non sei se como pregunta ou como rogo, pero é chamativo. E despois, outra pregunta é, que non sei se vai a ser ou non vai a ser, as luces do castelo, porque outro día o dixemos en comisións e Miguel nos dixo que se había encargado unhas, digamos, que se chaman as cortinas de luz para o propio castelo, porque a xente o que bota moito de menos é que chega ao castelo, a nadie se lle escapa que é o monumento máis emblemático que temos. Non sei se o máis, pero bueno, todos alardeamos, só hai que ver o noso escudo e todo. Bueno, non sei se se van a traer ou non se van a traer, ou se non cando veñan, ao mellor xa pasou casi o tempo, non? E bueno, nós fixémolo como proposta e por iso preguntamos se se sigue mantendo ou non. Despois, un rogo, que eso sí que dá para que... Antes Brais iba por aí. A min, como a xente che ven na rúa e che dice moitas cousas, como hai xente que tes que facer caso, hai outra que non tes que facer caso, e hai outra que pode tal. O ponte o que ten a ponte estruturalmente non é unha broma. Eso é o que me dicen a min, falo da ponte de San Francisco. Parece ser que tampouco é unha cousa que fora casualidade. Entonces, deixando aquí na prudencia que nós mantemos sempre, que podíamos salir a decir, porque, oye, é o que decía eu antes, que é igual, eu creo que falo para o aire, pero dá igual. Nós podíamos salir a decir, estou convencido, ademais tamén, que diga, o tema da ponte, pouco menos que sería culpa de haber metido a centos de personas encima da ponte, que curiosamente, dali a pouco se tuvera que cerrar unha parte desa ponte. Non digo que o dixéramos nosos que estamos aquí, pero moitos eses fenómenos que temos, estou seguro. E que leven meses non, semanas a ponte cerrada dun lateral, non dá boa imaxe. Entonces, nós o que si pedimos é que sobre ese tema se informe, dentro da prudencia, e dentro da cuestión que acontecera, que se é verdad ou non é verdad, polo menos que o Concello tamén teña a salvaguarda de poder facer o seu traballo. Quero dicir se é certo o que a mí me contan que pudo acontecer aí, vale? Porque ao mellor temos que facer unha reclamación patrimonial ou a quen lle corresponda a ten que facer, non o sei, pero digo isto como apuntamento para que se faga nunha comisión ou como queirades, pero que nos informedes sobre eso, xa digo, non aquí públicamente, pero si con prudencia. E logo, co outro tema que é o máis importante, ou rogos ou preguntas ou como se queiran entender. O tema do esquecemento do alcalde, nós non temos problema en entender que eses erros se cometen e non hai ningún problema. Outra cousa distinta é que algún se lle permitira máis ou menos, pero se cometen e non pasa nada. Aceptados. Pero aí non está o problema. Quero dicir, para nós non é ese o problema. O problema é o seguinte, como nós vemos as cousas. Nunha cuestión de semejante envergadura, que veñamos, se en comisión se houbera dado a explicación, pois non estaríamos falando do mesmo. Pero outro día se nos avanza que vai haber esa subvención. E o propio concelleiro dixo que deste tema era mellor que nos informara o alcalde. Porque era coñecedor de tal, tamén o entendo. Os alcaldes sempre teñen máis información, ainda que tamén son dos que cree
Por lo menos nos gobernos anteriores era máis así, que a autonomía que teñen que ter os concelleiros e a responsabilidade tamén ten que ser grande, pois teñen que conocer a área que levan, non? Pero, bueno, sempre os alcaldes teñen máis información. Dito isto, se iso se nos dice por parte do concelleiro, o erro non é que ti te olvidaras, que iso pode acontecer, é que despois podemos ir ou non. O erro é o PowerPoint que se puxo ali, as explicacións que deu o gerente e todo o demais, xa levarían tempo cocéndose. Entonces, os concelleiros temos que ser coñecedores deso antes de dalo a conocer a prensa, de que veña o conselleiro e que haxa ali un número importante, non vou entrar noutros temas, importante de usuarios dentro dos que había ali. Porque eso queda fatal. E creo que os concelleiros e concelleiras temos que ter a obligación e tamén temos o dereito a saber o que iba a facer. Porque isto que estás explicando, César, a mí non me vale. E xo anuncio tamén. Primeiro, acabas de decir que vai haber unha financiación que non existe. E non existe. Ti podes ter o compromiso do que queiras. Pero este señor, o señor secretario, como sempre, e como el, o interventor, o vades a meter en problemas. Un convenio de 2 anos, con 500.000 euros para algo que hai que licitar agora, en 3 meses. Eu digo, che, por o que ti anunciaches. Eso non ten valor ningún. Cero. Por qué? Porque ti que tens que someter isto a unha modificación orzamentaria na propia Diputación. Que na propia Diputación, xe decía Brais, non tes a maioría absoluta para aprobala. Ou tanto o tema con Jácome che dá para que tamén teñades as cousas tan claras. Porque ao mellor tedes un problema cos demais grupos. Porque, claro, supoño que Cortegada quererá outros 500.000, e outros 500.000, e non sei que. A mí importa un bledo que queiran os demais. A mí o que me importa é o que quere Ribadavia. Pero creo que a fórmula non é esa. A fórmula é ao revés. Ter as cousas asinadas e telas como se ten que facer dentro de unha administración e despois poder ir a unha modificación de crédito. Porque como vas ir a unha modificación de crédito, perdón, a unha operación de tesourería, se acabamos de aprobar fai nada unha cuestión relacionada cun plan de axuste? Non creo que se poida ir a unha operación de tesourería, falo por falar, pero non creo que se poida ir a unha operación de tesourería de 500.000 euros tendo un plan de axuste activo, porque entón estamos transmitindo unhas cousas á ciudadanía que son la leche. O sea, estamos dicindo por un lado, non quero nin imaginar o informe que nos vai facer a intervención en caso de que che deu visto bo. Porque que che vai a decir? Si para canto era a operación de tesourería, recordademe os demais grupos, 100 e pico mil euros, ou 200 e pico mil, imagínate para 500.000, máis 143.000, me dixeches ti, que hai que poñer de fondos propios. Claro, ao mellor te explicaches mal. Eu estou preguntando... Todo isto está falado xa con carácter previo co interventor. Xa. A fórmula é acordar con él para que non poda levar a cabo a... Si iso non quere dicir que non escriba, Bueno, a ver, falamos desde a lógica de que tamén estuvo gobernando e sabe como se fan as cousas. Isto está falado coa intervención municipal. Sí. E, en todo caso... Bueno, remate despois che digo. No, digo que en todo caso, a operación de tesorería que habría que facer sería sobre 250.000 euros. Xa? A parte que iría nunha modificación Nun ano. de 2016. Claro. Non de 500.000. Pero outro ano tes que afrontar 250.000. Entendo. Non, a operación de tesorería que se cancela ao recibir a subvención. Xa. Non é un crédito, é dicir, non é un crédito... Xo sei, claro, no, pero é que se tes que facer entre... Eso sí que non se podería facer. Claro, é como se fixo coa subvención do IDAE, o seu goberno que fixo para licitar a obra coa subvención do IDAE, o IDAE tardouse en cobrar os cartos do IDAE... Espera. Casi 4 anos. Pero César... Se fixo cunha operación de tesorería. Sí, pero cunha diferencia. Cunha diferencia. Con unha financiación establecida por unha orden que está aprobada. E aquí temos unha financiación establecida por unha orden e a outra parte vai contra un convenio.
a un convenio que non ten financiación. Un convenio que ten validade xurídica igual que calquer outro convenio. Eso, bueno... Unha cuestión, evidentemente non vamos a... As cousas queremos facer ben, como todo o mundo. No, pero digo... Pero si non digo que non nos fagades ben vós. Bueno, non facedes ben vós ou non explicalas. Digo que non se fan ben por parte da Xunta. Non poden... A ver, é un regalo envenenado. César, vouche botar eu as contas, que é o que iba a dicir eu agora. Si eu non estou en contra de que se faga, eu estaba comentando ahora aos compañeiros. Digo, eu son máis usuario que ningún de vós, creo. Por lo tanto, non son sospeitoso. O que digo é... Primeiro, o problema é que é un regalo envenenado. Isto tamén non o digo eu, é un regalo envenenado, porque ao final estás asumindo 500.000 euros, que son moitos cartos, que o Concello ten que buscarse a vida e que pode ser, ou non pode ser, como dices tú, un convenio ten validez. Ten validez? Sí, o convenio ten validez. O que non ten validez é despois se non tes os cartos. Eso empezando... Exactamente. Bueno, pero non existen. Eu non dixen ninguna mentira. A día de hoxe non existen. Vale? Se seamos serios. Non existen. É como... A ver, vouche poñer o exemplo. Cando se fixeron as rúas as beiras rúas de San Cristóbal. Home, eu sei o que costou eso e despois o que hubo que ampliar. Tuvemos que dicir a Confederación que non o podían asumir, pero claro, a Confederación ten a capacidade económica de pasar de 400 ou 500.000 euros a pasar a 900.000. E o Concello tuvo que poñer unha parte máis importante porque o orzamento creceu. Quero dicir, a mí o que non me vale é o da Xunta de dicir, bueno, bordamos 500.000 euros, vale, hasta aí todo perfecto, pero, coño, os outros 50% buscadeos vós. Me parece... Éramos termos da orde. Pero me parece unha orden envenenada. Eu digo, me parece unha orden envenenada, porque mira, xa remato, porque hai un problema maior, que é o que apuntaba Brais, que é o outro, que é a donde vou eu. Porque outros o vivimos antes, non o digo por outra historia, porque órdenes destas saliron moitas, Me acordo que aí se plantexou, por exemplo, facer unha piscina, un vaso de piscina pequeno e todo eso. E non che deixan. É que non deixan. É que vamos ter un problema. Eu apuntei outro día nas comisións, E despois non digamos, eu digo como apuntamento, despois non digamos non nos deja el gobierno del Pedro Sánchez, porque xa sei por onde van vir os tiros. En 3 meses, como dices que hai que licitar, si non o temos claro, temos un problema de tres pares de narices. Todos sabemos, como dices ti a min, como funciona a Confederación. E, lóxicamente, cando os terrenos son inundables, con toda a razón do mundo. Ti non podes meter 1.900.000 euros nalgo que mañá se pode inundar. É que é así. Eu recordo perfectamente o problema que tuvemos co campo de fútbol, que despois todo Dios nos botou o toro encima. É que son cousas moi serias. Claro, nos botaron o toro porque se fixo nunha zona alta e despois tuvemos a mala suerte, de que caera algo. Sí, despois se pudo facer no Sestal porque cambiou a normativa, pero que en principio non se podía facer. Quero dicir, se non se pode facer, ese tema hai que repensalo. Habría que haber feito as cousas ben. Mira, e remato, César. Volveu a cambiar a normativa de Confederación hai un ano respecto a estas cuestións. Pa peor. Bueno, oiches. A ver, en principio isto é unha cuestión que se tramita polo réxime de comunicación. Sí, pero mira, ti sabes, bueno, é igual, cando queiras temos unha comisión deso e o falamos. Ti sabes, para arranxar a rúa, o sabes porque o sufriches, eso non cambiou. Ti sabes o que sufrimos para arranxar a rúa da Veronza? Acordaste? Ti o intentaches, nós o tuvemos que facer. Imagínate para unha obra de 1.200.000 euros que non é obras de mantenimento e ornato, non o son. Bueno, eu xa estou falando demais. Eu só digo que despois que non veñan maldadas a quen non deben. Xo advirto, porque entonces non será porque nós non o avisamos. Mira, 1.200.000 euros.
o apuntaba Maite. Eu entendo da ansiedade e da necesidade, que tamén o entendo. Eu non digo que non haxa necesidade de ampliar o gimnasio. E se podría mellor ampliar unha parte do gimnasio e todo isto e facer unha cousa pois que non masifique o que está masificado. E que, por suerte, por hora, porque depois temos un baixón e baixamos de 1000 a 800, aquí é como lle pega a xente. Pero, hoxe en día está masificado, vale? Entonces, que se fixera unha obra como se fixou naquele momento para salir, a min tal. Ahora, poñerlle cabeza, por iso digo, se fixemos toda a zona do Pexón, fixemos, mira, non estamos abordando o tema do cementerio, non estamos abordando o tema dos centros deportivos, non estamos abordando que eso calquer día vamos a ter un problema gravísimo, e que son cousas que se poden facer, que é o tema da piscina. Eu tiña abordado máis ou menos a fórmula para intentar que a piscina se cambiara de sitio. Que ocorre? Que ao mellor temos que plantexar, pois eso, mira, se 1.200.000 euros, mas canto se gastou na pista, no arranxo da pista? 400 ou 500.000 euros. Facíamos case un pabellón novo. Entonces, oiches, mira, Javi, ahora xa é fora de ple, ahora xa é fora desto. Eu vos digo que, joder, ti o sabes tamén, a piscina vai a ter un problema en breve. É nesa zona onde hai que facela. A mí me parece que os... Pero ese, eu creo que ese convenio envenenado. Sinceramente, o digo como penso, No, que eso, bueno, ahora rematamos e despois si queres. Eu digo como penso, pero bueno. Non, Felices festas. eso, felices festas por parte do noso grupo a todos, vale? Ben, pois por parte... Si, Maite. Perdonad, que o tiña apuntado. Se pode pedir que a Garda Civil reforce un pouco a vixiancia, porque me está chegando despois, se queredes, digo vos, algún pobo de que me deron queixa de que está habendo bastantes roubos últimamente. Entonces, pedir que se... Tomamos nota do... Vale, grazas, perdoade. Ben, pois nada, que teñades todos unha boa entrada de ano 2025. Moitas grazas, levantas a sesión.